Pegar ahora, eh. Bueno, a ver. Víctor, unas palabras para Cambiar as gomas ao GPS, sí. para finalizar esta valoración. Podes quitar o casco si queres. Sí, oh, aínda que non baixes porque teñes que mover o coche, quitar o casco é fundamental para que polo menos podamos respirar un pouco. Veña, va. Vente pa cá. Bueno, pero van vir máis cochiños, o importante é valorar un poquiño esta participación. Víctor, como foi este fin de semana? Como foi todo? Cóntanos un pouco. Bueno, pois a verdade que bastante ben. Tuvemos contra De Víctor Manuel Fernández, que entra xa no parque cerrado. Temos a Isma Neira, a ver si podemos falar con el. Isma, acércate un minutiño para acá e valóranos un pouquiño. Como foi a fin de semana? Unha fin de semana dura, bonita, de carreiras, de emoción conta Isma. Ben, a verdad, foi un fin de semana, bueno, bo, dentro que cabe, bo, podo dicir. Arranquei mal, salimos na primeira manga e, bueno, pois fomos penalizados toda a carreira. Pouco a pouco collendo ritmo, aprendendo, sin máis. O tramo estaba moi bonito, moi bonito, está algo roto, polvo é normal, é pa todos, que moi ben. Unha boa experiencia, moito fin de semana, o tempo acompañou, Ribadumia pois tamén unha fantástico emplazamento para disputar carreiras, co cal, fin de semana perfecto, podemos decir. Sí, a verdade que sí. A verdade que a escudería está increíble, un equipo, traballan a Dios, isto é a verdade que moi ben. Isma, isto é gracias a vós, o sea que enhoraboa por finalizar, esperemos veros en próximas edicións. Gracias a todos, gracias a todos. Gracias, enhoraboa. Podes entrar co coche no parque, bueno, as verbas, as palabras de Isma Neira tamén. Pousa, encende, mete pa dentro. Pois, como decía, las palabras de Isma Neira, que finaliza este Rally Mix también, se incorpora a la parque cerrado y vamos a tener aquí las entrevistas a todos los pilotos en esta última retransmisión del día a través de las redes sociales, a través del canal de Barracuda Racing 360. Tenemos las declaraciones de todos los pilotos que finalicen. En este caso tenemos a Isma Neira y el siguiente en comentarnos sus palabras será el dorsal número 4, Damián Mateo. Un segundiño, Damián. Levántanos aí para poder falar. Damián, bos días. Buenas. Bueno, contanos, resúmenos un poquiño a participación túa nesta fin de semana, que foi unha fin de semana de automobilismo de éxito, de calor e de emoción. Contanos. Sí, bueno, sobre todo calor. Nada, na primeira pois tuvemos unha pequena salida de pista e pois nada, o resto das pasadas pois fomos intentar pasalo ben e ir mellorando cada pasada. E bueno, ahora o tramo xa estaba un pouco deteriorado, entonces hubo que ter cuidado e nada máis, chegamos aquí, que é o importante, non levar ningún golpe e pa próxima máis. Obxectivo cumplido e o treito tamén un espectáculo, esa modificación moi bonito. Sí, tiña as súas zonas delicadas, con pequenas trampas, pero sí, moi bonito. Sí. Bueno, pois enhoraboa por finalizar esta exixente proba. Esperemos verte en anos posteriores aquí en Ribadumia. Eso esperamos, moitas gracias a vós. Noraboa, que vaya todo ben. Entra Damián Mateo, dorsal número 4 como finisher tamén nesta edición, nesta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia, dorsal número 4, Damián Mateo Abal, co King Car, escuadría Portas Motor. Finalizando esta edición do Rally Mix, ocupando xa o seu lugar neste podio, neste parque pechado que precederá ao podium final despois de que remate a competición automobilística. O seguinte en chegar aquí, escudería Estradense, Miguel Iglesias Gallego. A ver, si podemos falar con el un momentiño, si podes levantar a trampilla, Miguel, podemos rescatar as túas verbas do resumo do fin de semana. Que tal aconteceu esta proba para ti? Bueno, como te dije ayer en la salida del podium, era un tramo de sobrevivir, una carrera, sobrevivir, vamos, pinchazos, etcétera. Sabemos cómo se pone este tramo, es muy bonito, pero se rompe mucho. Y nada, no sé ahora cómo vino el loco de Isma Neira, y creo que hice segundo MRF y bien, contento. Bueno, unha valoración positiva do fin de semana, supoño que rodeado de amigos, de emoción, de competición, éxito ao finalizar a proba, objetivo cumplido. Sí, el objetivo era acabar. Nada, agradecer a la asistencia, todo lo que trabajó este fin de semana, a los patrocinadores, como siempre, que sin ellos esto sería inviable. Y nada, a disfrutar del podio. Pois noraboa polo podio, por rematar a carreira. Como lles digo a todos, esperamos que o ano que vén seas un dos participantes que estén aquí na quinta edición deste Rally Mix de Ribadumia. Noraboa. El año que viene va a estar un pouco complicado salir, pero se intentará, si no el siguiente. Bueno, enhoraboa de todas maneiras e que vaya todo ben. Muchas gracias. Gracias a Miguel Iglesias dorsal, número 6, Escudería Estradense, que remata a proba. Seguinte participante tamén da Escudería Estradense, temos a Miguel Iglesias Gallego. Miguel, a ver si podemos apagar o monoplaza e poder escuitarte. Apaga un poquiño, de poder escuitarte. Como estás? Noraboa por finalizar a proba e, sobre todo, coméntanos que rendimento lle quitaches o fin de semana. Un tramo espectacular, a ver, rendimientos, pois fun subsanando algúns problemas, fun cómodo, que é o importante, sacando boas sensacións, mellorei tempos das primeiras que salín aí con uns problemas, o tramo é moi rápido, e bueno, sobre todo pa celebrar que esta carreira pois é o fin de semana enteiro, 2 días, e bueno, levo un ano. Aquí empecé o ano pasado, que é o que máis me pode chamar a atención a min personalmente. Bueno, pois noraboa por debutar aquí o ano pasado, por finalizar este ano. Esperamos que o ano que vén sexas un dos contendentes tamén que pueda disfrutar e celebrar esta quinta edición que xa estamos pensando nela inevitablemente. Sí, no. Un pedazo tramo é un espectáculo, é moi intenso e moi exigente ao mesmo tempo. Noraboa para todos. Gracias. Pois as verbas, neste caso dorsal número 7, Martín Fernández, que remata a súa participación neste Rally Mix Concello de Ribadumia, co dorsal número 7, Escudería Estradense, o seu Life TN5. Xa temos a máis contendientes aquí no final de carreira, Sergio Vázquez, Coquincar. Vamos a falar con Sergio, a ver si podemos rescatarlle as súas verbas un poquiño. Sergio, bo día, noraboa por este finisher. Cal foi o rendimento? Foi o óptimo? Conseguimos, acadamos os propósitos que tiñamos previstos para esta proba? Sí, a ver, eu viña a rodar, a, bueno, poñerme un pouquiño ao día, <laughs> despois de levar un tempo parado, e bueno, onte tuvemos así uns problemillas de bomba de gasolina, de frenos e tal, pero bueno, puidámoslo subsanar e hoxe a verdade é que puiden correr as dúas mangas perfectamente, sin ningún problema, e disfrutando como un neno. Que che pareceu o treito? É do agrado de todo o mundo, supoño que de ti tamén. Sí, a verdade é que é un treito moi chulo, moi rápido, ten zonas técnicas, o sea, está moi ben, eh. Disto non reventou aí demasiado tampouco. Moi ben, moi ben, moi ben, moi contento. Pois noraboa por finalizar, esperamos verte en próximas edicións. Seguro que sí, veña. Noraboa. Gracias. Aí temos as verbas do dorsal número 9, que xa remata a súa participación neste Rally Mix, Sergio Vázquez, RVS Motorsport, e o seguinte, e o temos xa aquí, o actual líder do certame. Ademais, remata a súa participación coa quinta competición, coa disputa da quinta carreira do día, e marcando Javi Un tempo espectacular, a ver si podemos avanzar un pouquiño, avanzamos un pouquiño para aquí. Aí temos. E vamos a falar co actual líder do certamen, Javier Ramilo Queijo. Javi, vaya último tramo, 9.54. Exixícheche todo o que tiñas dentro para facer o mellor tempo e pelexar pola victoria, porque estades aí tres pilotos que calquera de vosos tres pode acadala. Sí, a verdad que agora viñen apurando moitísimo, a verdad que creo que foi un fallo non haber montado rodas novas, pero bueno, por non poñerse a desmontar e a montar nas llantas, pois salimos así. Intentei atacar todo o que puiden pa, bueno, se dábamos feito o TC Plus, pois son uns puntos extras e bueno, tamén pode haber un fallo, o tramo está rotísimo, corrín todo canto puiden, foi unha pena os infortunios que tuve na terceira manga de ayer, a máis na cuarta, na primeira de hoxe, que me fixeron perder aí un pouquiño de tempo, que seguramente que foi o que valiu a vitoria, vamos. Como valoras a túa participación, amén de que falten por finalizar os teus rivais? Supoño que a exixencia foi de menos a máis, pero a posición está garantizada con ese ritmo e con ese bo facer que sempre demostran nas probas. Sí, a terceira posición ten que estar máis que asegurada. Bueno, douno por satisfeito si acabamos aí, porque a verdad que non contábamos incluso de poder a correr, que estuve bastante fastidiado de salud esta semana, estuve un día na cama, bueno, estuve bastante fastidiado, cheguei aquí o viernes aínda con fiebre, con moitos síntomas de fatiga, de cansancio non me esperaba encontrar así ben, non estaba ao 100%, pero bueno, valiume, puiden correr. Bueno, un terceiro posto, se ao final é así, pois está ben. Nos comentan aquí os compañeros que o teu tempo é mellor que o de Sergio Fernández, 9.54 para ti, 10.07 para Sergio Fernández, co cal aupámonos a segunda posición esperando a participación de Meira. Esperamos a Darío tamén, que ten que chegar. A Darío e a Meira, tes razón. Bueno, pois os catro estabades aí pelexando noraboa por esa batalla, sexa o resultado que sexa, porque ofrecedes un gran espectáculo. Noraboa, Javi. Vale, gracias a vos. Bueno, pois as palabras de Javi Ramilo, o apunte do compañeiro de PA Chapa Racing tamén, apuntándonos pois ese rexistro de Sergio Fernández de 0.72 para Sergio. Temos a Antonio Viloria, o leonés. Toño, bueno, se acaba el fin de semana, duro, intenso, valóranos un poquito, resúmenos tu participación. Bueno, la verdad, como tú bien has dicho, bien descrito, duro e intenso. La verdad que un rally sprint rapidísimo, precioso, exigente a tope, pero la verdad que ha marcado la diferencia todo lo que se ha roto, piedras, trampas, ha sido una auténtica odisea. Yo por mi parte, contento, quitando que tuvimos ayer avería, que rompí la caja cambios, tuvimos que cambiar motor de noche, salimos con un motor prestado, gracias a Yacar, ya aprovecho para decírselo. Y nada, sin más, pensamos estar ahí en los puestos, pero apretaron por detrás Toñito y Eloy y creo que se pusieron por delante, pero bueno, contentos, coche entero pa casa, disfrutando y así está. Y además eres un precursor dentro de los pilotos leoneses, porque tú has abierto el camino y poco a poco van llegando más vecinos a competir aquí a Galicia con los monoplazas. Sí, la verdad que empezamos Abel y yo poco menos que de broma. Luego se incorporó Saúl y demás, ahora con dos amigos de Soria, Jonathan esta, ya somos un equipo de 7, creo que para la próxima ya 8. <laughs> Encantados de poder recibiros y poder disfrutar de vuestra velocidad. Para nosotros es nuestra casa. Muchas gracias. Igualmente, muchas gracias y enhorabuena por esta finalización. Muchas gracias. Un saludo. Toño Viloria, que finaliza el Rally Mix, también más participantes. Sergio Fernández Figueiras, otro de los que peleaba por la victoria. Al final no ha podido ser. Al final no ha podido ser con ese registro de la última manga. Ese tiempo final, Sergio Fernández de 10.07. Sergio, bueno, es difícil hacer una pregunta después de que hayas hecho un rendimiento de fin de semana espectacular y en esta última pasada pues se te haya escapado un poquito esas posiciones que tanto estás buscando. Cuéntanos este domingo cómo ha ido para ti. Nada,. Moi mal, fixéronme señas a mitad de tramo, deime conta que lle pasara algo a Darío, como que Darío quedara fora. Estaba moi mal e vese que levantei de máis. Fixéronme así como que Darío estaba fora. Dormíme, tío. E nada, felicitar a Cobas e nada máis. Bueno, pois a verdade é que temos que felicitarvos a todos, non a Cobas, sino a ti, a Darío e a todos por o espectáculo que nos déstedes. As carreiras teñen esta parte que a veces non son todo xustas que deberían para o esforzo que todos facedes, pero o resultado ten que ser premiado con un aplauso e con unha louvanza por todo o esforzo que vedes facendo. Noraboa, Sergio, esperemos que nas próximas carreiras vos podades ter a sorte que vos merecedes. Nada, gracias a vos e ao equipo, perdonar por hora de dormirme neste último que me dormín. E nada, pedirlle disculpas ao equipo por cagala ahora e nada máis. Bueno, noraboa, que vaya todo ben, que non é unha cagada, sino un gran resultado, esperando que acompañe un poquiño máis a sorte. Sí, polo menos acabar e que non pase de sempre, ao final quedar con rivales como a Cobas ou Darío ou Pisco no seu caso, ou aí no medio estou moi orgulloso que non teño esa experiencia e a verdad moi contento, hai que estar contentos. Noraboa, Sergio. Gracias. Noraboa, pues Sergio Fernández, que felicita a Cobas, felicita tamén aos seus rivais. Temos xa a máis participantes, outro dos que pelexa pola vitoria, Darío Calviño, 11:25 para Darío, que, bueno, vainos contar agora que cal foi a cuestión que lle sobreviu á hora de, bueno, pues, realizar este crono. Darío, todos estábamos moi pendentes da túa participación, un dos homes que podía loitar por a victoria. Último crono do día, un crono pouco acorde cos tempos que ves facendo, 11:25 contanos, que pasou? Un triste palier. Esa es la historia de mi vida. Bueno, as mecánicas a veces son delicadas e cando máis falta fai que se manteñan, pois máis débiles se poñen, pero o ritmo que mostrache durante toda a fin de semana é pa estar contento tamén. Sí, el ritmo es bueno, sabemos que podemos estar ahí, pero bueno, las mecánicas no siempre respetan. Bueno, esperemos que a próxima vez pois corras mellor sorte sobre todo temos que felicitarte polo gran ritmo, pola gran demostración de velocidade durante todo o fin de semana. As carreiras son a veces complicadas, pero temos que estar contentos coa vosa participación e sobre todo ter esperanza para poder seguir véndovos no máis alto do podium en as tres carreiras que quedan. Esperemos que podamos continuar este ritmo sin llevar ningún golpe ni nada, que estamos corriendo a un ritmo muy alto y bueno, esperemos que para la siguiente la mecánica aguante un pouco más. Noraboa a toda a familia Yacar, noraboa por a participación, por esta finalización no Rally Mix, esperamos verte o ano que vén. Gracias. Gracias, Darío. Noraboa, pois unha lástima, dende logo que sí, o palier roto nesta última manga cando Darío Calviño pois bueno, aspiraba a posicións importantes, aspiraba a gañar a carreira e ao final non puido ser. Estamos con máis participantes que finalizan. Nicanor Rodríguez. Nica, como estás? Bueno, hoxe non moi ben, a decir a verdad. Vimos de todas as pasadas romper algo, un palier, despois quedamos sin marchas, ahora outra vez sin marchas, solo conseguimos fer unha pasada limpia. Vamos un pouquiño con mal de sabor de boca, pero bueno, intentaremos na siguiente aclarar un pouquiño a cabeza. Bueno, a verdade é que as carreiras moitas veces non deparan a sorte que un merece, pero hai que seguir traballando, hai que seguir empuxando para que os bons resultados aparezan. É así, está claro, a ver, as tres primeiras que fixemos pois saliron moi ben. Ahora tocou a parte mala das carreiras e nada, aguantar e a siguiente o que salga. Bueno, estamos aquí no final da carreira, temos que darche enhoraboa, desexarche o mellor para as probas que vayas a disputar de aquí en diante. Moi ben, gracias a vos. Gracias, Nicanor Rodríguez, dorsal número 16, tamén finaliza a proba e outro dos que chega a este final de carreira é o local Alejandro Fariña. Alex, vamos a falar con el, o piloto de Agronoma que non correu a mellor sorte na cuarta especial do día. Bueno, pois tirou o traste un pouquiño coas esas aspiracións. Contanos despois desta quinta especial, Alex, noraboa por finalizar, que pasou na cuarta, que sensación se deixou esta fin de semana? Pois na cuarta pasada, na salida, romperon os rodamientos do grupo traseiro e atravesou a Catalina e soltou a cadena xusto na salida. Pode pasar a calquera, son carreiras. Jode porque estaba cuarto, era unha boa posición pa min. Era a carreira da casa, o ritmo non o tiña, pensei que o iba a ter e non o tiña. Pero estaba contento co resultado. Ahora salín a acabar, non sei que pasou, veño sin frenos desde o pouco de empezar, pero bueno, fun a pasar e a disfrutar, non? Ahora non había nada que facer. Bueno, a alegría sobre todo e o esforzo que fai Alejandro Fariña por estar na proba de casa, Agronuma por ser un dos patrocinadores, os membros da escudería, que ti formas parte activa da escudería de Desguaces Tino Racing, en traballar durante todo o ano para que isto sexa un espectáculo, merece o aplauso e o respeto de todos os aficionados, a todos vos, participantes e organizadores. É un éxito de participación e, sobre todo, temos que agradecérvolo a vos, a familia Tino Racing. Sí, eu creo que todo o equipo Tino Racing fai un traballo impecable, non? Hai que puntualizar o traballo que fai Vanessa, Tino, todo o equipo, todo o equipo humano que hai detrás de todo isto. Hai que darlle as gracias a toda esa xente, aos patrocinadores do Rally Mix, porque gracias a eles podemos ter unha carreira na casa e eu creo que temos un Rally Mix envidiable do campeonato. Pois noraboa por finalizar, inda que non sexa con mellor sabor de boca, seguramente as carreiras traeránche toda a sorte que mereces. Ahora vamos a disfrutar en familia do que nos queda desta finalización do evento e desta entrega de premios en familia con toda a organización. Noraboa, Alex, esperamos que as próximas carreiras corras mellor sorte. Moi ben, por nada, gracias a vos, vémonos na próxima. Veña, sorte, gracias a Alejandro Fariña, o piloto de Agronuma, que finaliza tamén este Rally Mix non co mellor sabor de boca, con problemas mecánicos, como a gran parte dos contendientes. O seguinte en chegar aquí a este parque pechado é Adrián Andrés Hurtado. Temos aquí dorsal número 3, Adrián, como estás? Bo día, contanos un poquiño como foi a fin de semana, unha fin de semana exixente, dura, con calor, con competitividade, contanos. Buenas tardes. Bueno, lo primero, nada, fue un fin de semana para nosotros complicado. En la primera salida nos fuimos un poquito fuera, pero retomamos, hicimos buen tiempo. En la segunda, por culpa un poquillo de polvo, pues me despisté y acabé en una cuneta. Simplemente fue un error mío. Y en esta tercera se me rompió la bomba de gasolina en un salto y nos quedamos fuera. Entramos tarde ahora a parque cerrado porque nos tuvieron que remolcar y salimos fuera de tiempo y por puntuar y acabar. Pero bueno, para nosotros no fue el mejor tramo ni el mejor rally, pero son cosas que pasan y así son las carreras, ¿no? Sí, hay que venir con una cara alegre y disfrutar y comer ahora bien y para la próxima pues mejor. A participación é a que é, porque corres a sorte que corren todos os pilotos nas carreiras, pero organizativamente falando, entendo que hai un éxito de participación e organización e que este Rally Mix cumpliu as expectativas. Sí, por esa parte sí, no hay ningún problema con la organización, por parte de la escudería Tino Racing todo muy bien, simplemente que pues nos sale mejor y peor y eso no es culpa de ni la escuderías ni nada, es vivir las carreras y a veces salen bien y a veces salen mal. As carreiras son así. Sorte para a próxima, que vaya todo moi ben e gracias por vir e gracias por participar. Noraboa por finalizar tamén. Gracias a vosotros y a la organización y a los que hacéis las entrevistas y todo eso. Vale. Moitas gracias, sorte para a próxima. Venga, hasta luego. Gracias Adrián Andrés, dorsal número 3, remata tamén a participación dentro desta proba. E o seguinte que temos xa no parque pechado é o home da escudería estradense, Miguel González Baliño, dorsal número 21, a bordo do monoplaza Quincar. Vamos a falar con el, vamos a recabar as súas verbas para que nos poida resumir a súa participación nesta proba durante a fin de semana. Desexarlle tamén e darlle a noraboa por rematar esta competición e ver cales son as impresións do home do dorsal número 21. Non sabemos se arranca ou non arranca. Pois bueno, vamos a ver se o podemos empuxar un pouquiño. Vamos a axudar un pouquiño, porque a entrada no parque pechado, a entrada no parque pechado polo reglamento da competición impide axuda externa, impide axuda externa de ningún participante ata que de ningún espectador ni de nadie, solo os medios propios do vehículo piloto. Xa coa participación completa, agora para que agora podamos falar con el e a ver si nos pode rescatar unhas verbas do fin de semana. Contanos que tal foi a túa participación nesta cuarta edición do Rally Mix. Pois nada, ben, paseino moi ben, o tramo moi rápido, Como me gusta a min, ao mesmo tempo difícil. E nada, pouco máis que dicir, que pasamos ben e disfrutamos. Gustouche a modificación do treito? Está do gusto voso, as opinións dos pilotos son favorables a esta modificación? Contanos a túa versión. Sí, para min todos os treitos son bonitos, todos teñen os seus sitios máis delicados, como este, pero todo, para mí todos son bonitos. Este especial rápido a min gústame. Cal vai ser a túa próxima participación? Pois o siguiente, Portas. Portas, que o temos aí pretiño, co cal, aspiracións? Nada, igual que este, pasalo ben, disfrutar, ir o máis rápido posible, pero sempre pasando ben, que non nos xogamos nada. Pois iso é importante, pasalo ben e vir a disfrutar. Espero que este fin de semana hayas cumprido ese obxectivo de pasalo ben e vir a disfrutar. Damos xa enhoraboa por finalizar, por rematar esta carreira. Esperamos que o ano que vén, nese quinta edición, volvamos a verte aquí. Igualmente, gracias. Moitas gracias, pois as verbas, neste caso do dorsal número 21, competindo coa escudería estradense Miguel González Baliño, co monoplaza da marca Quincar, que tamén remata esta exixente proba despois de 2 días de competición. Temos que repasar esa clasificación provisional da quinta especial cronometrada. O mellor tempo ata o momento, o carballés, o líder do certame ata o momento, Javier Ramilo Queijo, Javi Cobas, 9:54.5 para Javi, baixa dos 10 minutos por primeira vez en todo o fin de semana, non consigue rebaixar o crono máis veloz de toda a fin de semana, que 9:53 por parte de Darío Calviño, pero achégase moito a ese 9:53 que foi o mellor, bueno, pois o mellor rexistro da fin de semana por parte dos monoplazas, e co cal Javi Ramilo aúpase agora mismo a primeira posición, esperando a chegada de os pilotos da categoría B, a clase B, sobre todo esperando a chegada para bueno, pues traducir esa clasificación final e ver si é Javi Cobas, si é o actual líder do certamen o que queda coa victoria na proba, ou polo contrario os homes do Skoda Fabia Rally 2, os homes que compiten habitualmente no Campeonato Galego de Rallys pelexando pola victoria e pelexando polos títulos importantes. Estamos falando do equipo de Alberto Meira e Avelino Martínez, consiguen acadar un rexistro que lles permita conservar esa lideranza que durante o día de onte acadaron nos treitos e mantuveron nesta primeira xornada do día de hoxe, esperando a que remate, a que finalice esta último tramo, esta quinta especial cronometrada do día, traducir así esta clasificación xeral final que estará composta ben polos monoplazas ou por diante teremos ao carrozado, ao vehículo da clase B, ao Skoda Fabia Rally 2 de Alberto Meira. Espadas por todo alto, esperando a resolución final do treito, 13 quilómetros e 550 metros para Alberto Meira, que seguramente sabedor de as incidencias dos seus rivais loitando pola victoria, terá agora que, bueno, pois competir, como se soe decir, nadando, guardando a roupa, esperando un pouco, buscar esa velocidade, pero sobre todo, bueno, pois non baixar o ritmo para manter esa distancia que tiña ata o de agora co resto de participantes. Xa descartado Darío Calviño por esa rotura de palier, ese tempo no último treito que lle fai perder todas as opcións de victoria, pendentes de Sergio Fernández, que era o que máis preto estaba de Alberto Meira a 4.3, con cal bueno, pois Alberto terá que correr nadando e guardando a roupa e sobre todo vendo para o crono, medindo moito a súa acción nesta última pasada para intentar levarse o gato á auga e chegar ver e vencer, como decía aquel, vine, vidi, vinci. Cheguei, vin e vencín neste debut. Vamos a ver si se cumple ese proverbio italiano e Alberto Meira e Avelino Martínez acadan a primeira posición ou polo contrario se ven superados polo empuxe, neste caso de Javi Ramilo, que marcou o mellor treito e que, bueno, pois dependendo das vicisitudes da participación de Alberto Meira nesta última pasada, pode incluso acadar tamén esa primeira posición. Ata o momento está primeiro. por diante de Sergio Fernández, que está a 4 segundos e 544 milésimas, 4,5. Falta a participación de Alberto Meira para traducir si vai a ser primeiro, segundo ou terceiro, ou deixa o seu posto por calquera incidencia de carreira, que nas carreiras son así e todo pode pasar, a os monoplazas. De momento, o líder é Javi Ramilo. Sergio Fernández rematou na proba a 4 segundos e medio, Darío Calviño está terceiro a 1 minuto e 25 segundos con esa avaría que bueno, pues castigou que lle penalizou a participación no quinto e último envite deste fin de semana. Pendentes dos turismos, pendentes da clase B, pendentes tamén de que cheguen aquí a este parque pechado todos os participantes para ir falando un por un con cada un deles e sobre todo recabar esas verbas, esa información do resumo da fin de semana para todos os pilotos participantes nesta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia, que non nos cansaremos de repetir que temos que estarlle agradecido ás institucións Xunta de Galicia, Diputación de Pontevedra e Concello de Ribadumia como organizador e patrocinador do evento e as súas marcas privadas que fan posible que todo isto se poida levar a cabo. O seguinte participante que temos aquí nesta chegada final, neste parque pechado, dorsal número 23, David Manteiga, rematando a proba. David con sinales de cansancio e agotamento, bastante duro o fin de semana. Contanos como foi para vos. Bueno, empezamos moi ben e tuvemos un pinchazo, jodímola, pero bueno, ganas experiencia. A verdade é que hai que aprender das cousas malas, das louvanzas non se aprende, énchese un de... Agora aínda teño moito que aprender, entonces estou collendo así os fallos primerizos e a ver se imos mellorando pouco a pouco. Como te vas adaptando á máquina? Como vas atopando as sensacións nesta especialidade? Ben, ben. Cada vez, bueno, regulando o freno que é o máis tal, presións, alineados, pero bueno, unha vez que lle pilles o tema, xa vas mellor. A próxima participación? Que é Portas. Portas, sí. En principio, sí. Pois alí esperemos verte, esperemos que corra a mellor sorte do mundo para o voso equipo, que podades finalizar e conseguir os obxectivos. Noraboa, David, por rematar esta exixente proba. Vale, moitas gracias. Bueno, pois remata David Manteiga tamén, dorsal número 23 recabamos as declaracións do piloto do monoplaza de Yacar e ocupa o seu lugar neste parque pechado para, bueno, La zona de asfalto muy rota y la verdad que muy bien. El fin de semana podía haber estado mejor, pero viendo todos los que han roto y todo, hemos llegado a todas bien, un ritmo constante y nada, seguir mejorando y viniendo por aquí. Es una alegría, una maravilla que pilotos de la comunidad vecina, tanto de Castilla y León como Asturias, vengáis a competir a Galicia, que disfrutéis con el espectáculo y con lo que aportáis aquí al automovilismo deportivo, que también es grande gracias a vuestra participación. Muchas gracias. Sí, la verdad que aquí hacen las cosas muy bien, por eso venimos. Encima, pues al final ya somos una familia con Yacar y Perfecto. Y al final la verdad que seguiremos viniendo mientras podamos y así nos escaqueamos del trabajo, está de puta madre. Pues bueno, buena manera de buscar un oasis dentro del desierto. Enhorabuena por esta finalización, por la participación durante todo el fin de semana. Esperamos verte el año que viene aquí también y esperamos que siga la competición automovilística en vuestro equipo por aquí por Galicia. Exactamente, muchas gracias a vosotros. Gracias, saludos, Saúl Blanco, dorsal. Rally Mix, o seguinte en chegar é. Temos xa, pois iso, as verbas de Cristóbal. Cristóbal, bueno, estamos en casa, disfrutamos de un rally mix, da túa participación tamén. Quero que nos valores un poquiño como foi o fin de semana para ti. A verdad que é moi malo, nesta manga apagouse o noso coche ahora aí na mitad do tramo, arrancou ahora e viñen pola carretera con el pa aquí, pero bueno, fin de semana malo. Realmente é un coche novo a estrenar, estou falto do rodaje eu con este tres cilindros. E bueno, o coche na primeira manga onte fatal, despois funo cambiando, e agora nesta sí que viña un pouquiño máis atacado, e viña moi ben, pero bueno, apagouse no tramo e dalí a 5 minutos encendeu e aquí estamos. Bueno, a verdade é que as sensacións non son moi boas, pero seguramente eses problemas de adaptación de xuventude han de seguir solucionando a calidade que atesoras como piloto, pois así o indica tamén, e seguramente en próximas participacións podemos verte cunha sonrisa na boca. Sí, eso está claro. Esto aquí quieto non vamos a estar, así que na siguiente carreira vamos a estar intentando dar o mellor posible, e vamos a facer test co coche, probalo ben e pa siguiente vamos a ir ben preparados. Pois Cristóbal, noraboa por rematar esta exixente proba, esperemos que o ano que vén volvas a participar nela e sobre todo no que queda de tempada que che axuda a sorte a conseguir os obxectivos. Vale, moitas gracias. As verbas de Cristóbal Serantes, dorsal número 20, que remata tamén non con boas sensacións despois de, bueno, pois algúns problemas co seu monoplaza e de, bueno, pois rematar non da mellor maneira posible. Temos ao seguinte participante, temos a Iván Picaño, algunha que outra cuestión mecánica. Iván, non sei se estás do todo contento coa participación ou non, contanos, noraboa por rematar a proba. Nada, principio do mismo que dixen ao principio da proba, darlle gracias á escudería por organizar un ano máis a proba. Era unha resistencia, gracias a Dios é un rally mix que me gusta, que se me vai dando ben, que me vou quedando moi ben co trazado, e si todo non sale mal, creo que vamos a acabar octavos aí dos Carcross, que é un obxectivo bastante bo. O ano pasado acabamos sextos, e nada, collendo o ritmo e a seguir. Bueno, gústanos que, bueno, as sensacións dentro da proba sexan boas, que marchedes cunha sonrisa na boca, porque o esforzo da organización para manter isto en pé, o esforzo das institucións e dos patrocinadores é notable, e sobre todo o voso de estar día a día nos vosos traballos e, bueno, pois preparando os coches para telos listos para os fins de semana e poder disfrutar con eles e nós con vós. Sí, nada, nós aquí estamos sobre todo pola familia Tino, porque é unha familia que está día a día en todas as probas que hai do campeonato galego e é unha xente sana que merece que todos os pilotos estemos aquí, é dicir, é unha das probas que merece que haxa tantos inscritos, pero é por eles, non é por outra cousa, porque esa xente se merece que estemos aquí e todos os que rodeades a escudería. E entonces nada, darlle tamén a noraboa a meu irmao por acabar, tuvo aí uns percances, pero bueno, somos un equipo e estamos todos a unha, e nada, darvos as gracias a vós, a Barracuda e a todo o mundo. Se me permitides dar un saludo que quedou onte falado con Luis, todos os seguidores de Irmás Picaño, seguídenos e en redes para que poidades falar das nosos produtos. Dende logo que sí, Irmás Picaño, ao poder. Sorte, enhoraboa. Nada, gracias a vós. Gracias, Iván. Bueno, os Irmáns Picaño aí con esa mensaxe para todos os seguidores a través de Barracuda. Meta, e a partir de aí os tempos xa non salían, entonces decidimos ir a pasalo ben. E o domingo aí falando cos chavales na asistencia, pois dixeron hai que ir a atacar. Salimos a atacar, viñamos facendo un tempo a verdad que moi ben, é dicir, me sentíame con ritmo, pero pillamos a un compañeiro de adiante, xa fomos casi un minuto pillando. De feito, estabades vós alí grabando e vi, bueno, gravouse todo como pillei. Pero nada, son lances de carreira, é un compañeiro de equipo, aparte é un tío que eu tamén lle quero ben, que lle imos a facer? As carreiras son así e esta a acabar. Creo que estamos indo os 15 primeiros, que pasen unha lista de 50 carcross, e co ritmo que está vendo de carreira, que está moi ben. Dende logo que sí, temos que daros enhoraboa non solo por a participación, sino polo esforzo que vive vindo a familia Picaño. Esperamos que a sorte este do voso lado no resto das carreiras. Felicitámosvos os dous por rematar esta dura proba. Pois gracias, Fran, gracias por estar todo o fin de semana aí ao pé do cañón falando 24 horas e un saludo para toda a xente de Barracuda que a verdade dá gusto cando estades así nos directos, temos compañeros que nos están vendo desde outros países mandándonos ánimos e eso todo é grazas ao voso traballo. Bueno, gracias ao traballo de Barracuda, estamos aquí sempre transmitindo o que vos levades, encantados de que a vosa xente poida seguir tamén a través de Barracuda e de todas as redes sociais todos a vosa participación aquí. Enhoraboa. Veña, enhoraboa. Pois gracias Adri Picaño, as palabras, as verbas de os pilotos que van rematando, a familia Picaño neste caso. O seguinte en chegar, dorsal número 28, Javier Rego, da Escudería Portas Motor, escudería organizadora da próxima proba. Javier, buenas, coméntanos como foi a fin de semana, contanos cales foron as sensacións do voso equipo. Bueno, pois bastante mal pola miña parte porque tuve un golpe un pouquiño fuerte na primeira pasada e tal, e condicionoume todo o fin de semana. Agora esta última pasada, pois a verdad que bastante mellor. Bueno, polo menos pensar xa no siguiente en Portas, que é o da casa, e intentar disfrutar sobre todo. Iso che iba a preguntar, a seguinte proba, a proba da casa, competindo coa escudería organizadora, supoño que moita ilusión, moitas ganas de que chegue xa. Home, pois sí, debutei o ano pasado na casa, este ano decidinme a facer toda a temporada, e, bueno, empezando pa coller un pouquiño adaptarse ao coche para, bueno, para seguir despois tamén, bueno, con ganas de que chegue, claro que sí. Pois enhoraboa por esta participación, por finalizar, por rematar a proba, aínda que non foran as mellores sensacións. Esperemos que na casa se poidan cumprir os obxectivos. Vale, moitas gracias. Enhoraboa, dorsal número 28, Javi Rego, que remata tamén a proba. Temos o seguinte participante, dorsal número 30, que xa o temos aquí, a Eloi Rodríguez, para poder falar con el, a ver si Javi arranca un poquiño o monoplaza, si non axudamos a movelo un poquiño, que aquí dentro si pode recibir a axuda pertinente. Ocupámonos xa de a seguinte entrevista. Eloi Rodríguez, dorsal número 30. Eloi, bos días, boas tardes xa. Bueno, fin de semana duro, complicado, contanos como foi para vos. El trazado muy bonito, para mí muy bien, muy contento con el ritmo que llevo y por fin tengo tiempo ya a acabar una carrera, porque llevaba un año que no era acabar. Bueno, as sensacións son boas, finalizar a proba, rematar e sobre todo pensar en todo o que sucedeu e intentar mellorar para a próxima, supoño que será o objetivo. Sí, eso espero. Ahora es pulir los detalles que tengo y quitar miedos de frenadas y así, pero bueno, poco a poco. Pouco a pouco hai que irse acostumbrando que o ritmo é bastante alto de todo o mundo. Sí, es muy alto el ritmo y para llegar al ritmo de cabeza es muy complicado. Hai que seguir traballando, noraboa por rematar, noraboa por finalizar esta esixente proba. Esperamos que en venideras participacións do voso equipo corra a mellor sorte do mundo. Moitas gracias. Pois sorte para Eloi Rodríguez, noraboa tamén, dorsal número 30, remata a súa participación competindo baixo as cores de Pontevedra 1984 Team. E o seguinte en chegar, Cristian Pérez, dorsal número 31, Escudería Berberecho de Noia. Cristian, bos días, boas tardes. Bueno, fin de semana duro, comento yo a todos, estamos aquí sufrindo, vos bastante máis e sobre todo exixíndovos o máximo. Contanos como foi. A verdad, moi ben, foi moi ben, un fin de semana duro, e agora o trazado ao último minuto estaba moi roto, pero bueno, bastante ben todo, sabes? Correcto, sin roturas e sin nada, que era o importante. O ritmo que levastedes a cabo durante toda a fin de semana, estades contentos con el? Esperades mellorar algo? Cal vai a ser a vosa próxima participación? Eu a próxima participación espero que sea Portas, e esperemos ir collendo algo máis de ritmo pouco a pouco nesta modalidade. Cabo que solo corríamos asfalto e bueno, aquí estamos, a ver se nos acostumbramos á terra. É moi exixente e ademais ir de memoria pois tamén é outro reto. Si, ir de memoria é o máis reto de todo, é tantos quilómetros, hai que estudialo ben. Bueno, amigo, pois enhoraboa por esta finalización neste Rally Mix. Esperamos verte en próximas edicións aquí e sobre todo do que queda de tempada que vaya o mellor posible. Vale, moitas gracias e gracias por todo o que facedes. Gracias a ti, a vos, que sodes os principales protagonistas. Nós, amigo Luis, solo somos, como me gusta decir, Luis e Genaro, notarios da actualidade. Nós solo tratamos de levar á casa pois as imágenes que da xente que non pode vir. Exactamente, pois aí estamos falando con todo o mundo gracias ao canal de Barracuda Racing, streaming oficial da proba. Temos a Antonio Lago Ferreira, Pontevedra 1984 Team como escudería organizadora. Como estás, Antonio? Enhoraboa. Moitas grazas. Contanos, como foi a fin de semana para ti? Bueno, complicado porque non daban os codillos o ritmo. Pasar o día sen roturas ningunha, que é importante. Do resto, disfrutar. Non daba descollido o ritmo porque se cadra tamén o ritmo dos carcross no Rally Mix é increíble. Sí, vamos a ver, os que están de arriba xa son imbatibles, pero non acababas de, sabes, de collerlle o feeling á pista de donde teis que chegar ou non podes chegar, sabes, non daba acabado de collerlle o punto. Hai que facer moitos quilómetros, hai que coller moita experiencia, pero a bo fe que van a sair as cousas o mellor posible e sobre todo vamos a disfrutar das carreiras. Iso é o máis importante. Pois noraboa por rematar a proba, esperemos que corras a mellor sorte do mundo nas vindeiras participacións que haxa neste 2025. Moitas grazas e hasta a próxima. Hasta a próxima, gracias por atendernos, por finalizar a proba dorsal número 32, Antonio Lago Ferreira, que remata xa a participación na cuarta edición deste Rally Mix Concello de Ribadumia, que estamos vivindo aquí, que lle estamos contando en directo a todos os seguidores da canle Barracuda Racing 360. Temos xa dorsal número 34, Dani Castro, de Leiro Desguaces. Daniel, bueno, fin de semana complicado, duro, pero estamos aquí, no remate da proba. Sí, estamos aquí debutando co coche recién reparado e portouse demasiado ben. Portouse demasiado ben e xe bo, causou boas sensacións. Sí. O tramo un pouco complicado despois de uns par de pinchazos, pero respondeu ben. Moita exixencia competitiva, hai un ritmo altísimo en todo o grupo de carcross, da igual que estemos pelexando por arriba ou por abaixo, todo o mundo corre que parece que ten medo. Sí, corren a dalo todo. Bueno, pois nos alegrámonos moito de que hayas rematado esta proba. Esperamos que nas próximas participacións corras a mesma ou mellor sorte posible, que se vaya adaptando ao vehículo o mellor posible e sobre todo verte nas carreiras, que é o que desexamos todo, que os esforzos que facedes os pilotos por estar merezan a pena, se vexan recompensados. Sí, esperamos vernos en Portas. Pois esperemos que Portas sea a seguinte proba e sobre todo que a disfrutemos e que consigades o mellor resultado. Noraboa. Moitas gracias. Graciñas, dorsal número 34, que remata a proba tamén Daniel Castro Castro, Dani Castro, Desguaces Leiro como competidor de escudería, rematando xa esta proba. Bueno, eu Luis, é unha maravilla tamén que a xente, os pilotos, louben un pouco o traballo de redes sociais, o traballo que vides facendo. Comentábamos nun directo, puña directo número 54, xa no que vamos de ano 54 directos. Isto é un esforzo importante para non dedicarse profesionalmente a elo, para non ser un medio profesional, sino que entendo que facendo as cousas o máis profesional posible, non é unha produtora con uns medios que se poida facer, pero se fai un esforzo moi grande e a xente está encantada. Eu supoño que as verbas da xente enchen de satisfacción ao voso traballo. Sí, non cabe duda, non? Gracias a esas verbas, pois é o que nos anima a ir a cada prueba. Para aquí. Sempre estás detrás da cámara. No, estamos arriba, estamos aquí. Vale. Temos na voz. Perfecto. Gracias a estas verbas, pois é o que nos anima a ir a esta cantidad de pruebas. Si é certo que o número de directos non é a cantidad de pruebas, porque en cada prueba, por exemplo, aquí son 5 directos, vamos tan, pero si é o que nos anima, é pois a cercanía que temos cos pilotos que nos animan a vir. Si é certo, non somos un medio profesional, isto é amateur, nos gusta, costa moito, tuve moitas críticas, levo dicindo desde que xa empezou o ano, desde que puxen o canal de que, bueno, cando as organizacións non poden reunir o diñeiro pa digamos, contratarnos. Eu teño, ahora mismo son autónomo, teño os meus gastos, cada día isto ten un gasto superior, isto sábelo ben como funciona isto. E bueno, pois cando as pruebas non poden chegar aí, o fago a través do meu canal, personalmente, e as verbas estas son o que animan a que poidas tirar adiante, senón penso que xa teríamos abandonado e mirar as carreiras de outra forma, porque tú, como tú ben sabes, isto. É un esfuerzo, onte foron moitas horas, hoxe xa miras, empezamos ás 9 da mañán, vamos a acabar tardísimo. As pruebas son así, non se lle pode sacar, non podemos decir hai que facela máis rápido, é imposible. Cantidad de coches, os tramos son os que son, isto é o que é, entonces é imposible de facelo en menos tempo. Hai que darlle visibilidade a todos os participantes. Eu empecei con ese lema e acabarei con ese lema. O día que non lle poida dar por visibilidade a todos, deixareino, porque pa min ten tanta prioridade o número 1 como o número 100. Pa min eso é o que me anima, as verbas que dan eles, pois é o que me anima a min a seguir. Teño a gran sorte de que Genaro me acompaña casi sempre, que lle gusta tanto como a min esto, e por eso podemos facer. Bueno, dorsal número 39, despois falaremos con Genaro tamén, que, bueno, pois tamén é parte importante da canle de Barracuda Racing. Temos aquí máis protagonistas, imos con eles, dorsal número 39, Esteban González, Escudería Pontevedra 1984 Team, a ver si podemos rescatar as súas verbas de como foi a fin de semana. Esteban, bo día, enhoraboa por rematar. Ben, creo que pinchei aí, sí. Pero, bueno, si ven enteiro, xa me conformo. Bueno, fin de semana dura, complicada. Resúmenos un poquiño a participación, como foron estos cinco tramos que plantexaba a escudería. Bueno, ben, a ver, este tramo é moito de costas abaixo, hai que andar moito co pé no freno porque é moita pendiente, pero bueno. Fora diso, nada que decir, o sea, ben. Cal vai ser a próxima participación? A ver se podemos ir a Portas, se temos sorte. Bueno, témolo pretiño e ademais no tempo tamén, co cal vamos a desexarche a mellor sorte do mundo, darche a noraboa por rematar, esperar que en Portas pois siga a boa racha. Moi ben, pois nada, moitas gracias. Noraboa por rematar esa proba dorsal número 39, Esteban González Rodríguez, que remata tamén a participación neste evento, dorsal número 40, xa temos aquí a Mario Rodríguez tamén da escudería 1984 Team. Mario Rodríguez Nandín, aquí o temos xa. Mario, boa tarde, noraboa. Contanos un poquiño a participación, 2 días con treitos exixentes, con competencia desleal, diría eu, porque todo o mundo vai como a tolos. Vamos, contanos como foi para ti. Bueno, a ver, para ser la primera vez que vengo, muy bien, muy divertido, tramo bonito, único que ahora estaba deshaciendo, pero bueno, muy divertido y espero que la afición lo pasara bien también. Y nada, la competición, yo con los que estaba ahí, ahora estaban empezando a apretarle mucho, me cago en diola. <laughs> Hay que ir pouco a pouco, que es el primer año que corro, entón, con cabeza. Bueno, a competitividade nas carreras é bonito tamén. Hombre, es lo divertido, al final es lo que te atrae, <laughs> estar aquí con amigos, familia y demás, y poder competir y estar ahí varios al nivel, pues es lo que al final te hace exigirte un poco y venir a las carreras. Bueno, Mario, pois noraboa por rematar, esperamos verte pronto, que así a sorte siga do teu lado, que podas facer carreiras e podas coller experiencia e sobre todo competir cos rivais. Sí, muchas gracias a vosotros. A ver. Gracias, Mario Nandín, que Rodríguez Nandín, que remata a proba tamén. Outro finisher que temos aquí é Roberto Mourinho, que remata esa proba dorsal número 33. Vamos a falar con el. Roberto, boas tardes, noraboa por rematar. Contanos, resúmenos o fin de semana a túa participación aquí en Ribadumia. O resumen é que foi un fin de semana desastroso. Foi un fin de semana de fallos seguido. Acabamos de montar o coche o sábado antes de verificar. E bueno, problemas de última hora, o montar todo a correr. E agora nesta última viñamos bastante ben e rompeunos un manguito do radiador e botounos o anticongelante fora. Pero bueno, a ver. As cuestións das carreiras son como son e veñen como veñen, pero bueno, estou seguro de que esta será a primeira pedra de empezar a conseguir a traballar, a pelexar por bons resultados. Esperemos que sí, a ver si damos reparado para a ver o que ten e a ver si podemos salir en portas. Bueno, pois, Portas é a siguiente proba, esperemos que todo o equipo faga un esforzo increíble para poder estar alí e sobre todo que as sensacións sean mellores que nesta carreira. Sí, o esforzo xa o fixeron todos, dar as gracias ao equipo todo, a Darío Couso tamén, que nos axudou moito, pero a todo o equipo en general. Bueno, pois noraboa, Roberto, a descansar un pouco, a disfrutar de o fin de festa, sorte para o que queda. Moitas gracias. Gracias por a participación, noraboa por esa finalización dorsal número 36. Roberto Mourinho de Leiro Desguaces, máis protagonistas, o seguinte, outro crack do volante, ahora mismo está pendente do tempo, pero vamos a falar con el, vémolo que chega con unha llanta totalmente no chan, coa goma totalmente desfeita, pero vamos a ser serios, porque aquí hai un tema de amistade, no? Porque Toñito é un tío que é amable é amigo prácticamente de todo o mundo. E aínda por riba, cando ves a un tío que é amigo de todo o mundo e que sale, que debuta, que pelexa, que fai os tempados, que creo que na cuarta manga fixo un cuarto ou quinto scratch, que é unha cousa de locos para facer na primeira carreira tal e como van esta xente que parece que non ten familia. Toñito, pouco máis podemos decir. Eu creo que o fin de semana, salvo incidencias deste tipo e cousas que se veñen dadas nas carreiras, foi un fin de semana espectacular. Sí, pois a verdade é que sí, increíble, tío. A verdade é que nin eu mismo me esperaba adaptarme tan rápido ao carcross así polo tramo, a ir sin copiloto. A verdade é que era un tema delicado, hasta non o preparei moito, pois xa che digo, viña ca mentalidade a ver que pasaba, a disfrutar e tal, pero bueno, ahora véxome aí arriba e xa parece que quero ir ao siguiente. Parece que é a primeira pedra, íbache preguntar, a primeira pedra, será esa a primeira pedra da participación de Toñito en Rally Mix? É que eu xa teño un problema, que eu todo canto probo, <laughs> todo me gusta, entonces mira, non lle teño que facer, claro que é, ahora xa estamos jodidos. Bueno, a verdade é que seguramente non está ben que o digas ti, pero os que estamos desde fora vemos o traballo e esforzo e sobre todo os resultados que estás acadando, temos que decir que eres un auténtico pilotazo. Dicímoslo sempre que temos oportunidade de ter un micrófono e verte competir, os resultados que acadas, rematas moitas veces entre os cinco primeiros do xeral do Campeonato Galego de Rallys, un rally que é tan difícil, chegas a unha especialidade nova para ti, debutando sin copiloto con todo isto, resultados por todos os lados, isto solo fan os bos. Bueno, a ver, eu a verdade é que douvos as gracias, pero sí, a verdade é que ao final toda a vida traballando tanto, esforzándome, aprendendo e sabes, traballando isto, pois a verdade é que os resultados chegan eso pa que o vexa todo o mundo, que nadie sin traballar, pois isto pode conseguir calquera. Todo o que queira seguramente aprender e animarse a iniciarse ou a mellorar as súas técnicas pode visitarvos en PTC, bueno, pois seguramente saldrá dali con moitos máis conocemientos e moito máis centrado para practicar a actividade deportiva tamén. Desde logo que sí, eu aconséllolle a todo o mundo que se anime, que non caia en saco roto, de verdad, que van sacar cousas boas e todo o mundo pode aprender, incluso eu sigo aprendendo o día de hoxe, non está de máis nunca facer cursos. Que non caia en saco roto é as túas participacións en calqueira proba que teñas a ben disputar. Noraboa con letras mayúsculas, Toñito, de verdade que sí, noraboa. Gracias, Fran, gracias a todos e un saludo a todo o mundo. Bueno, noraboa, a disfrutar ahora do fin de festa, gracias. Venga, gracias. Pois. Sensaciones que te dejó esta especial cronometrada de 13 kilómetros y medio, tan dura y tan exigente. Bien, ayer fue un día de adaptación, en la segunda pasada arranqué el suelo entero y hoy en la cuarta y quinta pasada mucho más cómodo. Bueno, esperamos verte más a menudo por aquí, nos quedan tres pruebas todavía de Rally Mix. ¿Cuál va a ser tu próxima participación? ¿Cuál va a ser tu próxima visita a Galicia? Esperamos hacer las tres siguientes. Bueno, pues nosotros deseamos que así sea y sobre todo que corráis la misma o mejor suerte que hasta ahora en esta prueba, que se os dé todo bien y que sigáis viniendo a Galicia a hacer automovilismo. Enhorabuena. Muchas gracias por todo, ¿vale? Gracias, pues remata tamén o dorsal. En rematar tamén a proba co dorsal 47, Mateo García Guerra, Automovilística Ferrol, da Escudería Automovilística Ferrol. Vamos a que poida arrancar e moverse desde aquí, Mateo. Bos días. Bueno, cóntanos un poquiño, porque vémoslle a xuventude na cara, Mateo. Cuéntales a todos los seguidores de Canal Barracuda Racing, lo primero, tu edad. Bueno, buenos días, tengo 17 años, soy de Sada y bueno, vinimos aquí a disfrutar un poco al Rally Mix. Cuéntanos cómo ha ido esta participación, resúmenos un poquito, pues, qué ha pasado durante todo este fin de semana, cuáles han sido las sensaciones para vosotros. Bueno, fue un poco atropellada porque de las 5 pasadas limpias solo pudimos dar 2, que fueron la primera y esta última, pero bueno, disfruté un montón, no había corrido nunca en esta disciplina y bueno, una nueva disciplina descubierta y súper contento, la verdad. ¿Qué sensaciones te deja? Ir en el monoplaza, metiendo marchas por ahí como locos. Pues ya echaba de menos esto del carcross desde las subidas del año pasado, entonces necesitaba quitarme un poco el mono de esto. Bueno, enhorabuena por esta participación, por finalizar la prueba y sobre todo esperamos verte en próximas ediciones de esta prueba y en lo que queda de temporada para que sigas causando buenas sensaciones. Muchas gracias. Gracias. Participación rematada para o dorsal número 47, Mateo García, da Escudería Automovilística Ferrol, a bordo de o monoplaza de Yacar. Temos xa tamén rematando a proba o dorsal número 49, Ricardo Reboredo. Témolo aquí tamén, co mono de Desguaces Tino Racing, a ver si podemos falar. Levántanos aquí un poquiño a trampilla. Aí está. E así falamos con el. Ricardo, como estás? Bien. Después de 12 años sin competir, ahora empezar y en esto complicado, pero Encendeuse a mecha outra vez ou Encendeuse, a ver. O sea que non vai ser a última. Complicado. No, iremos ahora a Portas Cuntis tamén. Bueno, Portas, Cuntis, e a Marabú non lle podemos fallar. E a Marabú non se pode fallar tampouco. Bueno, pois xa está o lío montado. Supoño que a participación en casa pois moi entretida e sobre todo con moita emoción. Todo moi ben, ahora sí moi ben, todo moi ben, pero sufrindo. Bueno, sufrir, sufrimos todos, vos dentro, nós fora, pero hai que louvar tamén pois o esforzo que facedes e sobre todo agradecervos e felicitarvos por a participación e por rematar esta exixente proba. A vos tamén, que o facedes moi ben, danos auge. Somos notarios da actualidade, nada máis, vos sodes os protagonistas. Noraboa. Está claro, igualmente, gracias a todos. Gracias, Richie, que finaliza a proba dorsal número 49, Ricardo Reboredo, Desguaces Tino Racing co vehículo da marca King Car. E xa temos aquí o seguinte monoplaza, dorsal número 50, Jaime Zaragoza Bastos, nos vai a contar a súa participación. Jaime, bueno, hemos seguido tu participación durante todo el fin de semana, algún que otro contratiempo, cuéntanos cómo ha ido. Pues bueno, fue entretenido porque para mí fue una prueba y era la primera vez que corría un rally y ha salido todo muy bien, el coche ha funcionado, la organización muy buena, los compañeros y todo lo que he visto, bien, todo bien. El tramo, ¿qué te ha parecido? Exigente, duro, complicado y sobre todo para disfrutar vosotros. Yo tengo poca experiencia, para mí fue complicado, pero al final lo he visto bastante roto en la última zona. Pero en general todo bien. Bueno, valoración positiva do fin de semana. Muy buena, muy buena. En general todo a tope. Bueno, pois alegrámonos desas sensacións, felicitámoste por rematar a proba, esperamos que en anos vindeiros estés aquí de novo formando parte desta gran familia. Claro que sí, hemos de vernos, unha apreta a todos. Moi Gracias, noraboa. Jaime Zaragoza, que abandona tamén esta posición de entrevistas. O seguinte, outro. Home da casa, Beni Puceiro, a bordo de Yacar. Vamos a falar con el tamén. Bueno, Beni, que sensacións máis bonitas é correr en casa con un monoplaza, disfrutar un pouco da velocidade, do treito espectacular, da xente que apoia, que seguramente, podes parar un poquiño, seguramente ao mellor en moitas ocasións non te poden ir a ver as carreiras que fas, pero aquí na casa están moi pendentes de todo o que sucede co voso equipo. Noraboa por rematar, contanos, valóranos un poquiño a túa participación no fin de semana. Pois sí, a verdad que moi ben, super contento porque ver a xente que conoces polos tramos, veciños e de todo, pois a verdad que é especial isto, entonces super contento. E nada, o Rally Mix moi ben, disfrutamos o máximo posible, pasámoslo genial, solo un pinchazo ahora nesta última que nos fastidiou un pouco, pero bueno, nada, super contento, a verdad. Ahora voute poñer unha tesitura, que eleximos? Carrozado ou monoplaza para competir? Quédome coas dúas, calquera das dúas me vale. Hai que ir aproveitando unha e outra. Sí, alternando unha con outra e todo o máximo posible que se poida facer. Pois esperemos que os teus quefaceres diarios che permitan competir máis a menudo. Estamos encantados de verte nas carreiras e sobre todo de que finalices esta proba, a proba da casa, con éxito e contento da túa participación. Pois moitas gracias e felicidades a vós polo traballo que facedes, que notas esto. Bueno, Beni, gracias, noraboa, ahora a seguir disfrutando do fin de festa. Gracias, moitas gracias. Beni Puceiro, que remata tamén dorsal número 37 a súa participación aquí neste Rally Mix. Estamos moi pendentes dos tempos, estamos moi pendentes da participación neste caso da última especial cronometrada, e mentres estamos combinando pois esas cronos que estamos tendo pendentes con as entrevistas que estamos facendo aquí no Parque Pechado. A seguinte entrevista a min faime moita ilusión porque a única muller que vai en Carcross ten que comentarnos cales son as sensacións, como se vive isto desde dentro e sobre todo con estes lobos todos que van por aí polo treito coa boca aberta, como si che foran a trabar. Cuéntanos, enhoraboa, Raquel. Gracias. Pois nada, unha vez que estás aquí metido non che dá tempo a pensar nos nervios nin en nada deso, hai que tirar pa diante e listo, facelo o mellor que se pode. Hubo algún percance polo camiño, pero bueno, moi contenta. A verdade é que os percances forman parte das carreiras, pero bueno, as sensacións do monoplaza e do treito supoño que foron boas durante o fin de semana. Sí, moita adrenalina. Iso é o que vimos a disfrutar, da adrenalina das carreiras, supoño que nos vamos cunha boa sensación de aquí de Ribadumia. Sí, moi cómoda, paseino moi ben. Contanos, cal vai xa a túa próxima participación? Estarás en Portas, Cuntis, quizás en Barbadás? Esperemos que en Portas. Bueno, cales son os obxectivos para Portas? Un poquiño seguir facendo quilómetros, mellorar, como vemos a carreira vindeira? Sentirse un pouco máis cómodo co coche, ir collendo soltura e intentar facer o mellor que se poida. Pois que tome nota todo o mundo, que esas son unhas verbas pa aprender. Nós temos que felicitarte por a túa participación, por rematar esta exixente proba, desexar que o ano que vén estés aquí no que sería a quinta edición deste Rally Mix e felicitarte polo esforzo e o traballo que vides facendo todo o equipo. Noraboa. Gracias. Bueno, pois aí temos participación rematada tamén para Raquel co seu monoplaza, dorsal número 51, Raquel Ruel González, que remata esta proba. Chegan os side by side, chegan os Can-Am, temos aquí o dorsal número 52, Francisco José Pérez Elías González. Boas rapaces, como estamos despois da dura fin de semana que vimos vivindo o automobilismo aquí en Ribadumia? Bueno, en cuanto al trazado, muy bien, contentos con la organización también, había así un poco de todo. Y después por nuestra parte fue un fin de semana con problemas de frenos. En la primera, en la parte final rompimos un buje, se rompió la pinza. En la segunda salimos con tres pinzas y aguantó. La tercera ya casi sin frenos y hoy ya corrimos solo con los frenos de delante. Y bueno, el objetivo pasarlo bien, acabar y nada, y seguir avanzando. Bueno, pois temos que darvos a enhoraboa por rematar a proba, desexando que a próxima participación, non sei se será no próximo Rally Mix en Portas. Sí, vamos a intentar a ver si solucionamos estes problemillas de frenos de cara al siguiente y se está todo perfecto, habrá que apuntarse. Bueno, pois noraboa por rematar a proba, esperemos que en vindeiras participacións vaya todo o mellor posible. Noraboa. Muchas gracias. Imos aló, remata a súa participación o dorsal número 52. Estamos buscando, á vez que falamos, transmitimos as impresións dos pilotos, pois os tempos, porque estamos moi pendientes da victoria na proba, estamos moi pendientes de saber que pasa con Alberto Meira. Aínda non chegou, pero bueno, o seguinte participante, outro home da casa. Se falamos de Jaime Fernández, temos que decir Jaime Pérez, perdón, temos que decir, estaba pensando rotulacións Cholo, que é como nos conoce todo o mundo. Ao Cholo, aí estamos, na casa, bueno, formando parte da organización da familia das Desguaces Tino Racing, participando aínda que non co vehículo habitual, supoño que unha fin de semana en familia para estar divertíndose, estar entretidos. Jaime. Un fin de semana muy, muy bonito, siempre por estar aquí en nuestra zona y con nuestra gente y con nuestro equipo, etcétera, etcétera. A nivel deportivo, bueno, luchando con este cochiño, que realmente es un coche que es muy de calle, y luchando ahí para estar con el que lidera la agrupación, que es ahí Fran. Pero bueno, me lo pone muy difícil porque corre mucho. Yo lo intento, pero estamos ahí. Bueno, lo bonito son las carreras, la pena de las carreras y sobre todo celebrarlo en familia, esa finalizar la prueba y lo que viene después, ¿no? Estar aquí reunidos con toda la gente en casa y, bueno, pues de alguna manera estar en familia y disfrutar del automovilismo, que es lo que nos gusta. Jaime, enhorabuena por rematar la prueba. Sobre todo esperamos verte no que queda de campeonato, que aínda queda moito. Muchas gracias y bueno, estamos aquí a disfrutar todos. Vale. Enhorabuena, enhorabuena. Remata a participación co seu side by side e xa temos aquí os organizadores da proba, a uns dos grandes bueno, pues responsables de que todo funcione a pedir de boca. Aquí temos o equipo da casa, o equipo organizador soplando como a negros, porque aquí debe estar en torno aos 50 graus aí dentro. Como estamos, señores? Enhoraboa. Bueno, moitas gracias. Estamos en meta, que é o principal, o máis bonito, pero bueno, non estuvo mal. Pudemos estar un pouco máis arriba, pero estaba todo complicado e, bueno, ahora xa nos levaba moito tamén Osorio, entonces só salimos a terminar para non romper o coche e punto, a puntuar. Escoítame unha cousa que che vou a decir. Levamos aquí en torno a 50, 40, 50 minutos falando coa xente. O 99% da xente, porque non lle preguntamos a todos, nos di noraboa á familia del Desguaces Tino Racing por todo o que facedes. E iso é esas palabras de loubanza de un, de outro, de outro, de outro, e gracias a todo o esforzo que se fai aquí, coas administracións, coas sponsors privados e sobre todo co traballo del Desguaces Tino Racing para levar a cabo isto. Temos que felicitarvos a toda a familia. Sí, a ver, non cabe duda de que toda a familia Tino Racing é un mundo, mecánicos, xente que nos bota unha man, moitísima xente que nos axuda, que a verdade é que isto non é, parece moi fácil, pero non é fácil o ter varios coches, casi todos os fines de semana temos algo, entonces estamos tirando da xente seguido, e a verdad é que non é que tiremos deles, non, é que eles son os que tiran por nós. E, bueno, pois despois do resto, pa armar un tinglado destes, se nos faltan os sponsors todos, era imposible. Bueno, deixámosvos descansar, que inda queda o fin de festa, inda queda moito aquí en Ribadume que disfrutar. Noraboa, non pola participación, por como, polo carácter, por a familia de Desguaces Tino Racing, nos que nos sentimos orgullosos de estar á loa vosa. Moitas gracias a vos. Bueno, imos alá, finalizan os organizadores da proba, rematan Desguaces Tino Racing, Celestino e Jorge Iglesias a participación, é outro dos homes importantes que seguramente non correu a mellor suerte durante toda a fin de semana, pero que sempre demostra punto honor, rapidez e velocidade, son Manolo Osorio e Alberto dos Reis a bordo de Skoda. Manuel, Alberto, noraboa por rematar, supoño que non coas mellores sensacións, pero ao final estar na casa, correr con toda esta xente, as carreiras xa sabemos como son, temos que falar un pouco de valorar esta proba en conxunto, no seu conxunto. Hola, bos días ou boas tardes. Ben, moi contento polo rally, sacando ese primer día cun pequeno fallo aí. Nunha roda traseira, pero bueno, moi contento hoxe porque isto é o rallies que ten que ser. Nós corremos lo mellor posible, nós tuvemos a altura de Alberto, pero bueno, impresionante porque a comodidade que tiñamos nós correndo era xa unha monotonía e Alberto hoxe fíxonos sacar casi o mellor de nós, non chegamos a él, pero bueno, sabemos que temos que seguir apostando e aplicándonos pa ser os mellores. Alberto tirou de nós todo o que puido, fixo o que quixo, pero bueno, estuvémoslle cerca, perdemos, subimos, pero sabemos que faltan cousas, non? Pero bueno, moi contento porque vese un rally que xa hai varios coches, tendo a pena que Canedo rompera, que iba a ser outro bo rival, impresionante, impresionante. Moi contentísimo, aínda de non quedar aí no top 1, pero moi contento porque o disfrutamos. Non foi o mellor fin de semana noso, pero bueno, disfrutámoslo como un dos mellores. Para min, un encanto. A exixencia fai que cada un dé o mellor de sí. A resposta que nos das dá boa fe dilo de que vos destes o mellor de sí este fin de semana. O resultado mellor non acompaña todo o que queredes, pero quedan moitas carreras para demostrar, seguir demostrando a velocidade e o pundonor que levades dentro. Noraboa por rematar esta dura carreira Manolo, Alberto, esperamos que a sorte este do voso lado en próximas edicións, tanto desta proba como no que queda de 2025. Moitas gracias a todos e a toda esta xente que estuvo colaborando por aí pa facer este tan bo rally que se fixo aquí en Ribadumia. Moitas gracias. O rally é bo gracias a vos, que sodes os grandes protagonistas. Noraboa. Gracias a todos. Vamos para alá, Manolo Osorio, Alberto dos Reis, que finalizan unha gran fin de semana. Seguimos xa coas siguientes participantes. Xa temos aquí nesta chegada ao Parque Pechado e vamos a narrar o que é a victoria no Rally Mix. Vamos a narrar o que é chegar, ver e vencer para o equipo do sur de Galicia, para o Skoda Fabia Rally 2 de Alberto Meira e Avelino Martínez, que con esta participación no Rally Mix e co descorchar o champán e subir ao coche para celebrar esa victoria, vamos a vibrar con eles. Chaman o seu equipo tamén para que veña a botar unha man e vamos a ver descorchar o champán o equipo que chegou, veu e venceu neste Rally Mix. Vencedores do cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia, Alberto Meira, Avelino Martínez. Aí temos a imaxen da proba, os vencedores do Rally Mix, a foto e o brindar final de dous homes que chegan aquí, que chegaron, veron e venceron, e aí os temos. Dous pedazo de competidores que consiguen chegar, ver e vencer na superficie mixta por excelencia en Galicia. A victoria absoluta para o equipo de Vigo, Skoda Fabia Rally 2. Alberto Meira, Avelino Martínez e, como non, a foto do equipo AMF Motorsport con Lois, con Óscar, co argentino, con todo o equipo aquí formando parte desta gran victoria que tamén merecen bueno, pues eses éxitos e ese traballo fantástico que fai que ao final, bueno, pues Alberto Meira e Avelino Martínez plasmen este gran resultado. Alberto e Avelino, ven para acá tamén. Bueno, noraboa, porque isto de chegar, ver e vencer non pasa a menudo. Vos demostrástedes que o ritmo, a consistencia e a solvencia nestes cinco treitos do fin de semana acadando a victoria. Temos que felicitarvos e sobre todo darvos enhoraboa porque exixístedes moito ao resto de rivales que compiten habitualmente no campeonato. Sí, a verdade é que estamos moi contentos teño que agradecer a todo o equipo e darlle as gracias a todo o equipo Tino Racing, ao Concello Ribadumia, todos os organizadores e patrocinadores que fan este tipo de eventos, o que comentábamos na entrevista de ayer, que Tino liounos, tiñamos o kit de terra sin que nunca o habíamos montado e bueno, tiña claro que a terra é unha cousa que me gusta, facía 15 anos que non competía, uns pequenos test que fixemos esta semana sentime moi a gusto e nada, viñamos moi centrados en facelo ben, non ter ningún percance co coche, porque senón podemos limitar o campeonato galego de asfalto, que é o noso obxectivo, non? Na luita polo supercampeonato e pola xeral, e nada, saliu todo a pedir de boca, e corremos moitísimo e moi contentos. Que sensacións che deixou a terra nun vehículo Rally 2? Comentabas a túa participación fai 15 anos na terra, seguramente bastante distinta ao ritmo que tedes agora e aos medios que tedes para competir. Que sensacións te deixaron a un piloto como a ti que estás acostumbrado ao asfalto de maneira moi habitual? Pois unhas sensacións moi boas. Os coches, os Rally 2 neste tipo de superficie son increíbles de bos, os coches, a suspensión, o traballo, como chegan, como frean, os neumáticos igual. Xa che dicía, facía máis dunha década que non corríamos, como frean as rodas, e de feito ahora nesta última solo tiñamos margen hasta facer a 10.55, a 10.05 para gañar igual, e sentímonos a gusto, aínda baixamos un segundo máis o noso mellor tempo, e iso quere dicir que canto máis quilómetros vai facendo, máis adaptado estaría a esta superficie. A xente estáse preguntando de maneira habitual si con este resultado ao mellor vai haber máis participacións na terra, non sei se este ano nos vindeiros, de o voso equipo de Alberto Meira. No, xa firmamos contrato con Marabú e creo que estamos en exclusividade este ano, non hai pa máis. Bueno, pois noraboa, Avelino, supoño que, bueno, pois despois dun ano bastante complicado tamén traballando, facendo un esforzo increíble, sufrindo no asfalto, chegamos a unha boa recompensa nunha superficie distinta que esta fin de semana pois mantente cunha cara moito máis alegre. Sí, a verdad que, de feito, mira, ayer acabamos o primer tramo, Alberto iba a un ritmo moi rápido, pero despois nos cruces a mí me parecía, porque no asfalto nos cruces entras moito máis rápido coa outra roda, me parecía que perdíamos tempo, aínda chegamos á meta e falamos os dous, a ver se non nos meteron moito. Ao final o tempo era un tempazo. Bueno, a partir de aí pois empezamos a sentirnos cómodos, coller ritmo co coche, tramo a tramo, e as diferencias dunha pasada a outra tampouco eran moitas, quer dicir que bastante ben, non íbamos aos tiróns, íbamos collendo o ritmo e ben, contentos. Outra das cousas xa para rematar, deixarvos ir a descansar un pouco para empezar o fin de festa e comentarche tamén a situación que se vive aquí neste Rally Mix, que hai pois un trofeo un memorial Bárbara Gómez Oubel en memoria da nosa querida Bárbara, é un trofeo para os tres primeiros copilotos que neste segundo ano ti eres o vencedor. Supoño que tamén énchete de orgullo conseguir ese galardón. Sí, claro, está a pegatina polo outro lado, eso é algo que sempre levaremos con nós, non? Foi unha fatalidade e ahora hai que seguir pa diante, un homenaje a ela moi bo este, un trofeo que porei no salón da casa e hasta aí pouco máis podemos decir. Bueno, noraboa, amigos. Gracias pola vosa participación, que vaya todo ben. E aí temos os vencedores da proba, Alberto Meira e Avelino Martínez, que rematan a súa participación. Vamos a falar con Cristian Gil tamén. Cristian e Álvaro. Cristian, buenas tardes ya desde Asturias, viniendo a participar aquí a Galicia con N5. Cuéntanos la participación vuestra, el resumen de vuestra participación en esta prueba. Bien, la verdad que venimos a hacer un, bueno, para que no, de cara al Princesa, que no haga tanto parón en el verano. Y bueno, bien, la verdad que era la primera vez que hacemos un Rally Mix, estamos contentos, disfrutemos mucho del fin de semana, los rivales de nivel y la verdad que muy a gusto con el coche, con todo. Ayer tuvimos un pequeño percance con la gasolina, pero bueno, hoy en los últimos tramos ya estábamos más con ellos. Coméntanos un poco, tú que vienes de Asturias, ¿qué te parece la organización y todo lo que se lleva a cabo en una prueba del Campeonato Gallego? Bien, yo lo que he visto, es verdad que nosotros en tierra, allí tenemos muy poca tierra, lo que es el Campeonato de Asturias, y bueno, hay muy pocos inscritos, es muy difícil sacar tramos largos de tierra y más allí como está todo, pero bien, yo la verdad que me gustó, el formato es guapo, hay que cogerle el rollo, porque claro, correr en las dos superficies a la vez, pues hay que acostumbrarse, pero bueno, hay competencia, eso es un fin de semana de 5, lo hace 60 kilómetros, bueno, no es algo como una subida o como un tramo de tierra de 4 que saca, aquí todavía lo saboreas y aprovechas el fin de semana. Lo disfrutas. Y Álvaro, bueno, las sensaciones con Cristian supongo que buenas también. Sí, buenas, pero a la vez complicadas, porque estaba acostumbrado a un sistema de notas totalmente distinto y cogerle el rollo me costó un pelín, pero nada grave. Y nada, bien, con él muy bien, la verdad. Bueno, pues esperamos veros en más ocasiones por aquí por Galicia. Esperamos que esta participación de aquí de Galicia os sirva para poder poner el punto sobre la I en vuestra comunidad autónoma, donde tenéis que dar el do de pecho. Bienvenidos y muchas gracias por hacer automovilismo aquí en la Comunidad de Galicia. Gracias. Muchas gracias y volveremos, quizás más pronto que tarde. Enhorabuena. Gracias. Bueno, pois vamos con máis protagonistas e agora outros dos da casa. Supoño que teñen que estar ben ledos, ben contentos pola participación. A familia Martínez, Santiago e María. Que decirvos a vos? Despois de todo o que pasades, de todo o traballo que levades, de todo o que supón organizar e correr, pouco máis hai que decir, Santi. Noraboa, porque hai que sacar a gorra co traballo que facedes. Bueno, a verdad que son moitas cousas, inda que a xente non se dea conta, cada participante ao mellor tiña que estar metido na organización de algunha proba para darse conta do traballo que se leva e os cabos que hai que atar. Nós procurámoslo facer o mellor posible. O trazado rompeu un pouquiño, pero hai que darse conta que 100 coches mallando rompen, non hai maneira. Bueno, eu penso que era moi bonito. Con respecto á participación nosa, pois pouco hai que dicir. Saleu perfecta. Nesta última manga fomos a acabar, que levábamoslle bastante ventaxa ao segundo clasificado da agrupación, e bueno, quedamos primeiros da agrupación 2, moi contentos. Tino acabou, polo que vexo tamén, ben, o coche que ten é imposible ganarlle aos R5s, intentámoslo, rizamos o rizo con todo, pero non damos chegado. Bueno, supoño que o importante das carreras é disfrutalas en familia, con este gran equipo, e sobre todo tamén con María, no? Que vos corredes xuntos, pai e filla. María, como son esas sensacións de correr con papá, de ir un R2, de sacar eses grandes resultados, que ao final o traballo é do equipo, non é do que conduce solo, ben o sabemos tamén. Cóntanos un pouco, resúmenos, pois como se viven as carreiras desde dentro. Pues la verdad que mucha adrenalina, todo muy bien, y con él ya, bueno, aunque discutamos a veces porque es normal, pero bueno, en general nos entendemos muy bien y siempre intentamos no cometer errores. A veces hay que apretar, a veces hay que saber relajarse, entonces estamos intentando bien, se lleva muy bien, todo muy bien. Mientras no rompamos, todo muy bien. E a maravilla de correr na casa, conseguir un gran resultado, esa sensación non a quita nadie. No, la verdad que lo veía complicado, también tuvieron mala suerte los dos rivales más directos, Lousa y Cajiao, si no seguro que iban a estar con nosotros en los tiempos o mejor, depende. Pero bueno, las cosas son así, a veces sale pa bien unos y otros no, pero bueno, contenta, yo muy contenta, claro. Desde logo que sí, pois temos que felicitarvos non só pola participación, non só polo éxito deportivo, sino por tamén o traballo que hai detrás, que como ti ben dices, moitos tiñan que ver e non ven, solo ven a festa e hai que mirar como se contrata. No, á hora de criticar, sabes? A hora de poñer peros, historias, sempre era bo que estuveran dentro pa non, seguro que en outra carreira que foran non iban a poñer así tantos perillos por aí. Tantas pegas. Bueno, noraboa, amigos, e que vaya todo ben. Vamos a darlle un abrazo. Vamos. Veña, vamos para lá. Máis participantes. Imos a entrevistar. Temos que falar con Mara, que se nos escapou, pero vamos a recuperar tamén algún, a ver si podemos falar con Mara antes de darnos un segundo. Si eres tan amable, que se nos escapou Mara por aquí. Pasa por aquí, Mara, a ver si podemos falar con ela. Bueno, Mara, remataches a proba. Hoxe foi Javier aos mandos do coche. Cales foron as sensacións á dereita? Ah, no, mal, moi mal, moi mal. No, é moi bo, pero é moi bo pa David, pa Adrián Pérez, pa este tipo de xente profesional que lle gusta o tema. Pa mí, no, moi mal, moi mal. Mellor ao volante. Sí, moito mellor, pero no, o tema de vir aquí era disfrutar un pouco ca familia, cos amigos e incluso ca familia tamén de Desguaces Tino, que formaron parte da miña vida desde que eu era moi pequena, e ese objetivo lo cumplímolo con todas as creces do mundo. Entonces, nada, felices de estar aquí, de poder compartir esto con todos vos, estar moi agradecidos de esta tremenda organización e desta tremenda proba que sin duda foi unha das mellores que participamos. Vaya regalo de cumpleanos. Sí, hai que saber pedir. Hai que saber pedir. Eu teño que aprender de vos porque é maravilloso poder cumplir anos, velo con esa saúde que rebosa por todo vos e sobre todo disfrutalo con estes agasallos. Pois sí, pois moitísimas gracias a todos. Bueno, felicidades, esperamos que poder verte, se non este ano, en vindeiros anos, en algunha proba máis, que é unha alegría vervos a todos vos. Pois ojalá que sí pronto. Gracias. Gracias, Mara. Aí temos as verbas de Mara Fontán, que tamén remataba a proba, e temos máis equipos que finalizan. Neste caso, non exentos de problemas, entendo, porque, bueno, ao estar aquí co dorsal número 38, pois temos que agradecerlle a Nico Paz que nos resuma pois un poquiño o fin de semana. Supoño que duro. Sí, a verdade é que sí, Xa empezábamos onte con un percal aí a primeira hora da mañán, despois tuvemos unha salida na primeira pasada e doblamos un brazo de suspensión, e despois bastante ben, e agora un pinchazo, e, bueno, pouco a pouco adaptarse. O ano pasado debutamos aquí e tamén foi así unha aventura, e pouco a pouco mellorar e punto. Bueno, Nico, pois noraboa por a participación, a descansar un pouco e a celebrar o fin de festa. Perfecto, gracias. Gracias. Bueno, vamos a aproveitar porque teño máis cousas que facer. Genaro, ven por aquí un momento, por favor, porque dame un segundo. Luis, que quería falar con Genaro tamén. Genaro, outro dos homes que na sombra traballa para que Barracuda Racing funcione. Isto é moi importante. Antes falábamos con Luis do esforzo e sobre todo a xente que recompensa ese esforzo. As críticas son dos que non fan nada, como dicía Luis, son dos que non fan nada. Os que fan as cousas non critican porque saben o que costa, Genaro. Sí, as críticas nada, hai que as que son productivas hai que saber aproveitalas e seguir traballando para mellorar, e as que só critican porque teñen tempo libre, digamos, non facerlle caso. Pasar de todo, facer o chollo mellor que se poida e disfrutar disto, que é o que se trata. Bueno, Genaro, vou vos pasar o testigo porque teño responsabilidades alí na prensa. Seguimos coas entrevistas, todos pendentes do canal de Barracuda Racing. Gracias por aguantarnos durante todo o fin de semana, Genaro. Todo teu. Okay, gracias. Muchas gracias. Chao. Vamos, abre las puertas. Bueno, chicos, Fran tuvo que marchar, que ten que preparar todo pa entrega de premios. Comentarnos un pouco como foi o... Pa nós foi duro. Tuvemos na primeira, fomos, demos unha arqueta ca roda de adiante e casi arrancamos a roda, tuvemos que chegar daquela maneira a meta. Na segunda fomos a pasar, na terceira tuvemos unos problemas eléctricos e non nos deu pa acabar. Hoxe parece que dormimos ben de noite e levantámonos con bo pé. Na primeira baixamos medio minuto de onte, mellorando pouco a pouco, pa ir aprendendo. E divertirse. E agora acabar. Estades Que é o que contentos? toca. Que tal vos que pareceu o trazado? O trazado está era hostia, había zonas de todo. Ahora tamén xa estaba algo duro porque había un cada callao ali no medio que eso tía medo, así que bueno, Contentos. así que xa nos vemos na siguiente. Pois enhorabuena, chicos, por terminar. Gracias. Gracias. Muy buenas, Miguel y compañía. Ahora andamos a remolque aquí. Cólleme o micro por aí, porfa. Sí. Bueno, cuéntanos un pouco qué tal fue el fin de semana para vosotros, cómo os encontrasteis en la prueba, qué tal estaba el trazado. Bueno, pues el fin de semana para nosotros un poco desastre. Al final, menos mal, salió bastante bien. Un poco desastre, el trazado espectacular, precioso, pero un poco desastre porque creo que estamos jugando a querer hacer tiempos que no podemos con nuestro coche. Y dos salidas de pista ayer, creo que estamos yendo a un ritmo que no corresponde al coche y bueno, queremos, y el coche lo da a veces, pero en ocasiones pues nos estamos jugando el darnos un golpe. Entonces, bueno, dentro de lo que cabe solo fueron sustos, estamos aquí, así que es lo importante. Puntos para el campeonato que me hacen falta y listo. Pues oye, enhorabuena y habrá que cambiar de montura. Bueno, no, estoy contento con el coche también no da un problema. Lo que pasa que, bueno, tampoco puedo jugar a pelearme con Mitsubishi y con otro tipo de IR2 con este coche. Entonces, que estoy en sus tiempos en muchas ocasiones, sí, pero jugándome mucho el pellejo. Oye, chicos, lo dicho, enhorabuena y nos vemos en el siguiente. Gracias. Cógeme ahí. Ahora andamos a remolque aquí. Vamos. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana para vosotros? Genial, yo no sé qué más pedir. La verdad que el coche se portó de puta madre, nosotros nos pasamos como enanos y aún por encima podium. ¿Qué más se puede pedir? Pues poco más se puede pedir, ¿no? Ah, verdad que no. Algún sustillo por ahí de vez en cuando, alguna expulsión por la cuneta, ¿no? Una, solo tuvimos una. El resto, la verdad, una defensa y tal, pero hoy por la maravilla. Mañana, que allí cerca de meta, en los cruces. Sí. Sí. Un poco de cuneta. Sí, pero había que probar las suspensiones, qué paso están. Sí, ¿no? Sí, joder. ¿Vais contentos de Ribadumia? Sí, queremos volver. ¿Qué tal el trazado? La primera pasada se me hizo muy largo, pero era solo calentar. En cuanto calentamos, me falta. A mí me falta una pasada más o dos. Pues oye, enhorabuena por terminar y nos vemos en el siguiente. Gracias. Muy buena. Dios. Bueno, chicos, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana para vosotros en el rally de casa? Bien, fue una pena que fallaran un par de compañeros, pero bueno, sacamos los resultados que queremos para el campeonato, segundos de la Pirelli, terceros de la agrupación, entonces es mirando más en el campeonato que carrera a carrera. Contento de aquí en el rally de casa, ¿no? Carrera de casa, subir al podio es bonito. Te gusta subir siempre, pero en casa es más. Chicos, enhorabuena y nos vemos en el siguiente. Si Dios quiere, nos vemos en Portas. Un abrazo. Gracias. Muy buenas, señor. Aquí estamos, en un final de un rally otra vez. Tranquilo. Bueno. ¿Qué tal, señor? ¿Qué me puedes contar de este fin de semana y de estreno, ¿no? De coche. Bueno, sí, a ver, é lo que venía diciendo de muchas carreras corriendo con un 106 y bueno, había amigos que me estaban rompiendo la cabeza, tienes que probar un día un R2 y a ver si non va a ser que algún día te retires y dejes sin haber probado esa experiencia. Y bueno, lo pensé y busqué alguna ayuda que para poder llegar a este hecho y bueno, venimos aquí al rally de casa, tenía que ser aquí en Ribadumia. Y bueno, probamos este coche, no tuvimos mucho tiempo de hacer test ni cosas así para conocerlo, lo fui conociendo sobre la marcha y hoy ya estaba al 100% con él, ya, y muy contento con el coche, este coche quedé muy, muy contento con él. Es una experiencia bonita, gusta correr con este tipo de coches. Ahora toca volver al 106 o... Habrá que volver porque no, esto era un caramelo para un día, o sea, para una carrera. Y nada, desde aquí quiero decirle al equipo de Desguaces Tino, que es el que tanto quiero, que corro con ellos. No pude estar con ellos compartiendo la asistencia aquí en casa, pero circunstancias del equipo que me alquilaban el coche, tenía que estar en otro lado y nada, pero equipo Tino de Desguaces Tino a tope siempre, apoyando y somos un gran equipo y nada, todos estos también, Osorio, Cholo, estuve con ellos el fin de semana, muy buena gente, lo pasé muy bien. Enhorabuena por terminar y te dejamos ir a descansar. Muchas gracias. Bueno, chicos, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana para vosotros? Bueno, un fin de semana ayer en la última pasada nos lastró un golpe ahí bastante, pero bueno, amañamos bastante bien. ¿Qué te ha parecido el trazado? El trazado bien, pero el firme malo. ¿Resbalaba mucho o qué? Al principio resbalaba, después de la segunda pasada ya estaba muy roto. Pero bueno, los rallies son así. Muchos coches y el trazado es normal que... Sí, eso era visto, con la lista de inscritos que había. ¿Qué? ¿Pensando ya en el siguiente? Sí, ahora habrá que reparar todo para Portas y estar allí otra vez. Oye, pues enhorabuena y nos vemos en Portas. Muchas gracias. Gracias. Chao. ¿Qué tal, hombre? ¿Qué tal, digo yo? ¿Qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana ese debut? ¿Cómo fue? Cheo de roturas, a verdad. Na primeira salimos, doblamos un amortiguador, a segunda fixémola enteira, e a terceira hubo aí uns problemas e salimos, pero tuvemos que parar en nada. E ahora a mañán, nada, outra rotura máis e esta segunda acabámola, estamos no parque, que é o importante. Non pudiste disfrutar del todo el rally mix de casa. A verdade é que no, pero bueno, as carreiras son así, é o que hai. Darlle sobre... El siguiente ou qué? Sí, a ver, intentaremos facer algo. Pues oye, enhorabuena por el debut y espero verte pronto en otra meta. Sí, oh, malo será. Venga, gracias. Chao. Muy buenos días. Buenas. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué nos puedes contar de vuestro fin de semana aquí por el Rally Mix de Ribadumia? Bueno, primeira vez en terra. Bueno, xa nos liara Iván o do BMW pa vir aquí algunha vez probar a terra. Decidímonos a probar, xa que en asfalto non nos iba moi ben. A verdade é que moi ben, vamos moi contentos, seguramente que vamos repetir, fijo. Ben, moi contentos de como vai o coche, como se portan as rodas en terra, seguramente repitamos. Con moita calor, eso sí, pero bueno, disfrutamos moito. O sea que o debut fue bueno. Moi bon. Portas ou este año? Non sei, agora o objetivo é ir a Ferrol, correr o AMF e despois imos indo, según surja. Pues enhorabuena por estar en meta e suerte pa Moitas gracias. Pa Ferrol. Moitas gracias. Gracias. Bueno. Muy buenos días. Buenos días. Bueno, ¿qué nos podéis resumir? ¿Cómo podéis resumir el fin de semana aquí en Ribadumia? Nada, nos salió bastante bien. Ninguna avería, que en este era importante. Lastrados un poquito el sábado por tema de polvo, pillar a gente y demás, pero bueno, cuando hay calor hay polvo, no se puede evitar. Por el resto todo bien. ¿Qué te ha parecido el trazado? El trazado muy bonito. Al final las últimas dos pasadas ya están, es supervivencia. Pero bueno, el trazado es bonito. Pues oye, enhorabuena por estar aquí en meta y Gracias. felicidades. Gracias. Hola. Fran. Allá. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana? Bueno, fue un fin de semana duro, pero lo disfrutamos mucho. ¿Qué te ha parecido el trazado? ¿Cómo te sentiste en él? El trazado fue muy bonito, lo pasamos bien. Ahora contra el final ya se deshizo demasiado, pero bueno, son 5 pasadas y ahí se nos hizo un poco duro, pero es bonito, es rápido, tiene zonas también lentas pa jugar con él, está guay. Pues nada, enhorabuena por terminar y ahora descansar. Sí, toca descansar. Venga, gracias. Y vamos con más participantes. Muy Hola. buenas. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Bueno. Bueno, ¿cómo resumís vuestro fin de semana aquí en Ribadumia? A verdade é que o día estuvo acojonante, con moita calor, das carreiras, o mellor deixámolas pa outro día. Felicitar aos que tuveron algo máis de suerte e nós sentarnos a esperar a que veñan. Muchos problemas ou qué? Algúns. Entonces, estábamos bastante ben situados, tuvemos que abandonar unha manga, bueno, non estamos moi contentos ca mecánica. Pero bueno, co resto todo moi ben e eso. Felicitar aos que correron máis e nós sentarnos a esperar a que veñan tempos mellores. Pues oye, enhorabuena por estar aquí, nos vemos en Portas, ¿no? Que es el siguiente. A ver como vai a cousa. Hai que reparar. Muy bien, pues venga. Venga, gracias, chao. Hola. ¿Qué tal, hombre? ¿Qué tal, digo yo? Bueno, Curro, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana aquí en casa? Bueno, regular. Viñamos pa estar aí arriba, aquí na casa, evidentemente, que todos na casa sempre nos gusta estar arriba, pero antes íbamos ben, despois pinchamos, bueno, salimos xa pinchados aí por un Non sei que pasou, cando estábamos na salida había unha roda baixa, estaba pinchada, e salimos igual e nada, xa tuvemos que parar a mitad do tramo e nada. E agora a mañán, pois hoxe salimos sin asumir riesgos e, bueno, un pouquiño pa Po público, a pintar un pouco a mona e así, sin máis novedades. O campeonato se complica. Como di Tino, o toro todo é todo hasta o rabo, non? Entón, este é un baile, vamos a bailar todos. Faltan tres pruebas e ben, veñamos aquí con unhas evolucións no coche que lle metín aquí unha caixa, unha palanca. A verdad que non estrenara, pero non é unha excusa barata, vamos, ahora probei, vai ben, gústame, síntome cómodo. E a pensar na seguinte, que é en Portas. Bueno, non pasa nada, a ver, máis ou menos. As carreiras son así, o coche está inteiro e nada, todo ben, non pasa nada, va, que vamos a facer? Isto é para pasalo ben. Claro que sí, alí nos vemos. Gracias por todo. Bueno, chicos. Juancho, vale. Como foi o fin de semana? Ben, moi sudoroso o fin de semana. Pero bueno, a expectativa do sábado non era moi boa, eh? Pero bueno, hoxe conseguimos arreglar algo. E ben, ao final contentos. Moi contentos. Sobre todo por terminar, enteiros. Ben, moi ben. Moi ben, sí. Mas aguantou bastante ben todo, eh? Algún cacho que tal, pero o normal, pasar tantos coches. Pero bueno, ben. Ahora toca recaudar fondos. E despois a ver. A recaudar e se non se portas, por lo menos en la última. Sí, a última sí, esa vai tocar fijo. Esa fijo. As outras, estas dúas siguientes xa a ver. Enhorabuena por terminar e ahora a disfrutar. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Ábreme a porta del coche, si quieres. Por favor. Ai. Coller aire. En vez do micrófono prefería o aire casi. Bueno, Iván, y compañía, claro. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué nos puedes contar de vuestro fin de semana aquí en Ribadumia? A verdade é que contentos. Contentos, despois do rally mix anterior que rompimos o motor, rompimos palier, rompimos de todo. Neste contentos, onte rachounos aí o cárter, pero bueno, nada, hemos solucionado e a verdade é que moi contentos. Moi contentos, a verdade. ¿Qué te ha parecido el trazado? A hacerla así a la inversa? O trazado, a verdade é que é espectacular. A verdade é que é un tramo para correr moitísimo, moitísimo. Pena que ahora, bueno, nestas dúas últimas pasadas a ver, rompeu bastante, ao final somos 101 coches a pasar por alí e queiras que non, ten que romper. Sí. Bueno, ¿y ahora qué? Portas? Sí, non sei cal é o siguiente. Portas, posta. Sí, se todo vai ben, haberá que dar unha volta por alí tamén, sí. Oye, pues enhorabuena por terminar y seguimos con los compañeros y no se nos acumula el trabajo. Moi ben. Vale, pois moitísimas gracias. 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 Aí. Nada, deixa. Agarra aí, por favor. Buenos días. Moi buenas. Nada, vimos pasalo ben, disfrutar deste trazado bastante bo, divertido. Ten zonas rápidas, ten zonas ratoneras, ten un pouquiño de todo, bastante bonito, viñamos a pasalo ben e disfrutamos. Por las palabras que me dijiste, gustó bastante el trazado, ¿no? Sí, o trazado está moi bonito. Ahora qué? Pensando en ir en Portas, a ver se todo vai ben e seguiremos co campeonato. Moitas gracias. Gracias. Igualmente. Gracias. Chao. Cuidado atrás. Bo traballo que facedes, moi ben. Gracias. Nada. Ai. Espera que non hai máis de momento. Pois sí, xa nos chega aquí Chamorro, nos llega, bah, entre castellano e gallego ya me estoy haciendo un lío, pero loco. Nada, nos llega el dorsal 91 ya estamos terminando. Ahora ya las entrevistas son un poco más rápidas. Buenas tardes. Muy buenas. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana? Bueno, del 1 al 10 le vamos a dar un 5, venga, va. Por averías, no por otra cosa. Problemas mecánicos. Sí, en las dos primeras, fatal. ¿Y qué tal? ¿Qué tal el trazado? ¿Cómo... El trazado es muy bonito, muy bonito, muy bonito, divertido, tiene zonas rápidas, zonas lentas. Pero bueno, ahora ya contra el final está un poco sufrible, sufrible. Muchos coches pasando. Sí, muchos. Al final son 500 coches, más o menos. Pues nada, chicos, solo felicitaros por estar aquí y pensando en portas. Bueno, vamos a ver, vamos a darle una vuelta, a ver si va. Pues, chicos, enhorabuena por estar en meta. Gracias, venga, hasta luego. Muy buenas. Muy buenas. Hola, ¿qué tal? Bueno, Roberto y compañía, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana? Bueno, un pouco amargado, pero ben, ao final acabamos todas as mangas e ben, contento por acabar e non romper nada importante. Veía ayer por las redes que comunicabas que o coche non te funcionaba, que tenías aí unos problemas. Sí, aínda non lle demos aínda coa clave, non sabemos o que é, non sube de voltas o coche, non avanza o que ten que avanzar. Pero bueno, son cosas do rally <laughs> é o que hai. No, quería correr máis, pero bueno, tamén así vamos aprendendo un pouquiño tamén. Es una calentada de última hora, ¿no? Sí, o de sempre. <laughs> Hasta uns días antes da prueba non facemos nada, entonces é sempre igual. Queda no jalpón hasta o rally e despois pasa o que pasa. Sabes, a llegar a casa, ponerte a comer, dejarlo listo por por si se acaso vamos a outro. Portas lo descartamos o qué? Non sabemos, a ver, depende do presupuesto, igual faremos algún máis. Oye, pues a ver si tenéis suerte y tenéis el presupuesto y nos vemos en Portas, ¿vale? Sí, a ver se hai suerte. Enhorabuena por terminar. Hala, moitas gracias. Gracias. Dale un poquito más para adelante, dame más para adelante. Ahí va. E acordeime de ti, mira. Gorra nova. Oye, que te hace tempo pola, eh? Me poño aquí por riba do chisme. Bueno, chicos, que tal? Bueno, foi... Chegamos ao final e estas dúas pasadas estuveron ben. O resto foi unha porquería, pero bueno. Averiouse o coche na primeira pasada, na segunda collimos os de adiante, na terceira averiouse tamén. Cousas que pasan. As carreras, en directo. Xa. Pero bueno. Sí, no, ahora ben, e disfrutamos bastante. Entón. Ahora que pensando en portas ou... Sí, supoño que sí. É que a economía está moi mal, pero bueno, habrá que intentalo. Habrá que intentalo. Sí, no. Sí, nós vamos a intentalo. A Barbadás, sí, no, a Barbadás fijo. A Barbadás fijo, pero bueno, Portas vamos a intentalo, a ver. Moitas gracias. Hasta logo. Hostia, perdona, macho. Encendeu a luz da presión de repente. Perdona, perdona. Pusímonos nerviosos. Al ver la cámara, ¿no? Sí. Buah, aí peor aún. ¿Por qué? A ver, bueno, contarnos cómo fue el fin de semana. Bueno, pues empezó como <laughs> siempre para nosotros las carreras a último momento. No damos hecho para cambiar eso. Llegamos bien por la mañana viernes. Bueno, arrancamos, todo bien, perfecto. Y nada, rompimos maza de embrague. Ya en la segunda pasada, una putada, volvimos pa casa. Ahí señor Johnny nos dejó, muchas gracias para él, un embrague y masa para que pudiéramos seguir. Y sí, amigos, compañeros, la agrupación esta que es espectacular, si no fuera él iba a ser otro sin duda. Y al igual, al contrario. Y nada, salimos hoy muy cómodos con el Bimasa, maravilloso, súper confort. Y bueno, bien, lentos, mal, con cuidado, desconfiados, pero bueno, llevamos poco también con este coche. El año pasado estrenamos y nos salimos allí donde siempre, donde estaba húmedo tal cual, y ya abandonamos, el coche patinaba, tal, mal. Entonces, bien, este año maravilloso, estamos aquí, perfecto. ¿Qué te ha parecido el trazado? El trazado, guay, una pena que rompiera tanto, pero muy bien, muy divertido, rápido y juguetón a la vez, muy bien. Referente al año pasado corriste aquí, por lo que... Sí, hicimos una manga. No nos dio tiempo a más. Hacia este lado casi que lo veo un poco más peligroso en plan mecánica y todo esto. Los cambios de tierra para asfalto los veo mucho más bruscos. El año pasado la verdad que no entrenamos, dimos una manga, fin, no entrenamos ni una vuelta, llegamos muy muy mal de tiempo, coche recién hecho, entonces mal. Pero eso, sin ser por ese comillas peligroso, muy bien, divertido. El año pasado no me dio tiempo a pensar, pero este año pienso que mejor. Yo he desconfiado, pero pienso que pa mí mejor este año. Oye, pues enhorabuena por terminar y a disfrutarlo hoy con la gran familia que tenéis. Muchas gracias y nos vemos en la próxima. Esperemos que sí. Malos, eh. Buen día. Chao. Vamos a por el que vino. Hai que coger moreno de calquer manera. Vamos a por el de la grúa, que vinieron cargados. De momento non hai coche. Non hai coche, ¿no? Creo que sí, algo así. Viene ahí el 39 ya. Sí, está Pero viene empujando por él. A ver, enfocarlos un momento. Está complicado terminar, ¿eh? Ahora el tramo tiene que estar... Está muy roto. El tramo ahora tiene que estar deshecho ya. Vimos un vídeo de, si no me equivoco, de Neira, del Carcross, que allí el rasante que veíamos casi volaba con el bote que había, espectacular. El tramo tenía zonas espectaculares. Nosotros dimos las que pudimos, pero había alguna que otra zona más espectacular. Menudo trabajiño va a levar este home. Sí. A ver si dan subido. Sí, ya vimos, ya vimos. Pasa que le van a enganchar el escape ahí al subir, eh. Pero ahora le podemos ayudar los de dentro. ¡Vamos, que llegamos! Sufriendo de lo lindo para poder meter el coche en parque cerrado. Vamos. Sobre todo. Iso aí por aí. Acompañamos que ya bastante nos pobres con llegar aquí. Y hay que dejar, vale aí. Colle de aire. Son las carreras, chavales. É que rompería o palier largo ou corto? O mellor largo por o taco. Colle aire. E o escape chegou aquí ou aquí? Aí hai un cacho colgando. Máis de medio tramo que... Falta xa apartada adiante. Metimos un palier na última horquilla. Veña. Bueno, Hugo, cando puedas. Deixa que respire un pouquiño. Xa vimos acalorados. Instituto. Aínda es de pasar de meta non chegou alí ao cruce. Cuando podáis, os ponéis allí al lado de la puerta de atrás. Sí que... Estuvo ben peinado, Luis. Sí. Dalle un toque. Dalle un toque. Veis, aparte de ser cámara, también somos estilistas. Falta Lidia aquí. Ma, chaval. Pesa, eh? Alfonso, que viene cansado, no, lo siguiente. Hugo, otro tanto. Bueno, chicos, ¿qué tal? ¿Cómo fue el fin de semana para vosotros? Bueno, a ver. Non temos queixa. A verdade é que despois das dúas anteriores que non dábamos nin acabado, esta, bueno, aunque hubo que acabar empuxando para metelo aquí. Polo menos chegamos, que é o importante. Sí. Máis chulo que o ano pasado. Sí, máis divertido. Sí. Aínda que a zona do principio rómpese un pouco, pero é máis divertido, a verdad. Quedáis en este sentido? Sí, é tal, é máis rápido, o sea, E a zona do principio nova tamén está moi chula. Bueno, solo queda darme la enhorabuena, veo que hai problemas, comentabais. Rompemos un palier na horquilla aí da meta. Horquilla. Igual demasiado freno de mano. No, demasiado, pero demasiada penso que collemos o burato. Eh, tal. Aunque atajé a Zafín, non sei se collería o burato de salida. Non sei. Pero bueno. Habrá que mirar, levantar o capó. Sí, miramos. Aparte del cansancio de venir empujando el coche hasta aquí, sí, oh. Contentos. Sí, home. Sí, oh. Acabar xa é unha victoria. Viñábamos medio tramo que eu nin nos escoitaba, porque co escape descolgado. Rompemos o escape tamén. A mí que non se cantaba nada, xa. Eu non escoitaba. Moito no, a verdad. Eu viña un pouco descentrado. Solo escoitaba cando soltaba gas. Pero bueno. Pero bueno. Enhorabuena por estar aquí. Gracias. Gracias. Y a descansar. Sí. Sí, ahora a beber, que hai unha sede negra. Bueno, chicos. Hola. Poño intermitente no sitio que valen cartos. Bueno, chicos, ¿qué tal? Por lo que veo, el coche tiene muy bien. Tierra dentro. Sí, pero... Bueno, viendo vuestra ropa. ¿Qué pasa ahí? Que bueno, todos los males sean esos. Yo creo que ya... Perdimos a defensa ayer e xa non a colocamos, daquela debe entrar polos buratos de atrás. Vamos quitando peso. Así unha frenada que nos pasamos. Sí, nos la encontraron. Ya está aquí, sí. Mandar un mensaje ya directamente por aquí. No. No, ya llamamos y al momento, bueno, sí. ¿Qué me podéis contar de, aparte de perder esa defensa ayer, del fin de semana? Pues lo pasamos muy bien. Sí, vinimos a disfrutar, era lo único que queríamos porque no estamos corriendo nada nosotros y veníamos a hacer kilómetros y a disfrutar y la verdad es que lo pasamos genial. Kilómetros, pero bien hechos. Sí, sí. Sí, la verdad que los tiempos estamos nada bastante contentos también. La única así que no corrimos fue la primera. Ayer teníamos la ocasión de grabaros en la zona rápida, arriba después del campo de fútbol, y corriendo de verdad. Sí, para hacer esta cosita un anda, ¿eh? Para ser lo que es, sí, sí. Muy bien. Sí. Disfrutamos. Sí. Mucho. Y pillar manos y pasarlo bien y así. Sí. ¿Te gusta más esto, los rallies? Aún no empezamos los rallies. Pero vosotros empezáis para el año en la Criterium, sí. Pero este la tierra le gusta bastante, ¿eh? Yo lo veo que cuando empieza la zona de tierra se motiva que... Entonces, a ver, a ver. Igual hay que retomar ahí el camino. Sí, a ver cómo se nos da. Haremos el primer rally y luego valoramos. Sí, claro, exacto. Hay que probar de todo. Chicos, enhorabuena por terminar y nada, ahora a descansar. Qué buena falta hace. Muchas gracias. Gracias. Muy buenas. Bueno, muy buenos días. Buenos días. En esta ocasión, papeles invertidos. Sí. Bueno, ¿qué me podéis contar del fin de semana? Pues un rally. El copy veo que está muy cansado. No sé si lo hiciste sufrir. Ya tengo nada, no. Conduce bien, mejor que el padre. Pues un rally mix bastante bonito para ser la primera vez y lo pasamos como enanos. Ahora que no, el coche por lo que veo intacto. Sí. Sin ningún problema. No hay que hacerle nada, sin chollo. Pensando en el próximo, ¿cómo va? A ver si me quiere cambiar los papeles para el rally de Ferrol, si se atreve. Fuerte, con el rally de Ferrol ya vas fuerte, ¿eh? Yo te hablaba del rally mismo, no de rally, pero oye. Bueno, hay que probar, ¿no? Hay que probar cosas. ¿Os vais contentos? ¿Os gustó el trazado? Bastante. Ahora la última pasada muy roto, pero bueno, bien. Pasándolo bien. Chicos, enhorabuena y ahora a descansar. Muchas gracias. Gracias. Y se acabó. Pues se acabó, nada, vamos a recoger todo aquí para montar en la zona de la entrega de premios, así que chicos, os emplazo a que sobre, yo creo que una hora o así, porque será lo que tarde en salir la lista publicada, y comenzaremos con la entrega de premios. Espero que os haya gustado la retransmisión de estas entrevistas, y lo dicho, en una hora o así nos volvemos a ver. Así que muchas gracias a todos por estar ahí detrás de la pantalla. Y un saludo.